Bueno, eh, chamame Miguel Anxo Rodríguez, son dos membros da asociación desde, o, desde que naceu, desde os inicios, e son profesor na, na Facultad de Seguridad e Historia, son do Departamento de Historia de Arte, e entón, bueno, pues nada, estamos aquí desde o principio, con, cando me comentaron a idea original, a idea de Gran Burla Negra, pois, pues, bueno, pareceme que era moi, moi apropiado votar a, a andar o, o proxecto, e claro, que sí, que me involucré desde o principio, claro, por eso, ¿no? que creo que era moi, moi necesario. son Daniel Daniel López Abel. Eh son investigador en historia da arte tamén e achegueime a esta a este proxecto tamén desde os comezos. Eh preocupado un pouco pola falta de memoria que había sobre o evento do o acontecimento acontecemento da nunca máis, no? E todo o que rodeou as movilizacións en torno ao accidente do, do Prestige, non? Chegámonos, pois, como no 2018, comenzamos a, a arrincamos con este proxecto como recuperación de memoria histórica do que fora aquel acontecimento. No? E eu son Diego Vite, son artista plástico e eu entré a formar parte tamén casi dende o inicio xunto con a compañeira Sara Pérez que encargámonos un pouco da parte de registro audiovisual de facer as entrevistas e recoller un pouco todo ese material. Pois eu seguín formando parte e sigo un pouco levando tamén unhas partes das montaxes das exposicións e a cuestión plástica un pouco de, de todo o arquivo. Eu son Jesús Ron, eh, bueno, son un pouco un veterano do Prestige, eh, dedico ao teatro, formo parte do Grupo Chévere, e, pois, hai 20 anos sí que estivemos tamén moi involucrados, no tanto a nivel individual como a nivel de, de grupo de teatro e tamén bueno, dentro do, da burla negra que aglutinaba un pouco a, a xente do, bueno, da cultura, da comunicación. E, eh, susto es este, o, an, o ano pasado estreamos tamén un espectáculo que se titula Nevermore e que de alguna maneira pues, tamén trata de recoller a memoria do que significou o prestígio, o movimento Nunca Máis, e eh, eh feito desde o presente, desde desde casi 20 años después, ¿no? donde se cruza también un mundo de la pandemia, cómo nos afecta a coronavirus. Mm. Bueno, y ahora estamos pues, haciendo este ejercicio de memoria aquí en Santiago de Compostela, en la Ponte de Sar, en lado de Río Sar, que, que bueno, también nos permite estar conectados ¿no? con el mundo de la costa, las rías y do mar. <laughs> Bueno, no sé si, si te refieres a si existe ahora en Galicia o si existía en aquel momento. Eh, ahora creo que es inevitable, ¿no? que, creo que sí existe, no derivado directamente de lo que supuso vivir y e experimentar una catástrofe como Adoprestis y tantas otras que hubo antes en Galicia, pero creo que sí, que ahora existe esa conciencia, ¿no? como, como en todo o mundo. De aquella quizá es no, no en sentido de relacionar tan directamente... Eh, unha crise planetaria derivada da explotación dos combustibles fósiles e como isto estaba impactando na, nas nosas vidas. Pero, aínda que non estivera digamos, eh, relacionado mentalmente con iso, creo que sí estaba claro para todo o mundo cal era o impacto que tiña que pasaran frente ás nosas costas pois miles de, de barcos, moitos deles ou a maioría deles cargados con sustancias perigosas. Porque, de feito, eh, as catástrofes derivadas de berquidos do petróleo en Galicia se remontan eh, pois prácticamente a, a, ao inicio eh, do transporte de petróleo, a principios do século XX. E toda a segunda metade do século XX se algo que caracteriza a costa galega é eh, a periodicidade e a constancia coa que se foron sucedendo unha serie de catástrofes eh derivadas do do transporte de petróleo, eh, que se manifestaban basicamente en mareas negras, en verquidos. Eh, eu mesmo, bueno, teño xa 56 anos, eu vivín desde que teño os recordos da miña infancia, pois pues en Vigo recordo o verquido do Policomander, e un recordo de infancia que compartimos moita xente La aseración. Luego viví eh, en directo prácticamente a la catástrofe de Urquiola, a la explosión de un petrolero eh, casi dentro de una ciudad de Coma Coruña, eh, con un. con unha paisaxe, paisaxe absolutamente catastrófica ou que é o que máis directamente relacionamos a nivel de imaginario con unha catástrofe, unha gran nube eh, de fume que, digamos, ocultou o sol durante eh, todo un día ou varios días na, na propia cidade, onde despois chove cinza, eh, eh, despois, uns anos despois, pois ainda vivimos o casón, eh, o mareseo, o sea que digamos que o Prestige venga a a poñer como un punto final no? Na, nesa deriva de catástrofes eh, e foi a máis grave de todas, no? seguramente. E entón é, eh, é eh, certo que de algún xeito nos estábamos eh, acostumando a vivir dentro dunha catástrofe, pero evidentemente sabíamos o perigo que entrañaba eh, vivir ao lado dunha autoestrada de, de, de petroleros. No? Una, un elemento importante que, eh, que eso en Orise fue un accidente eh, marítimo, unas costas eh, muy, muy activas, ¿no? un mar eh, con un temporal muy, muy grande, eh, viene acondicionado por un petrolero que estaba casi en desguace. Eh, hay que tener en cuenta que desde a... a as outras catástrofe, o anterior catástrofe importante eh, de petro, de, a anterior marea negra, non que fora do, a do Erika, e ainda interior a legislación marítima internacional, eh, fora protesendo tamén un pouco e intentando desguazar os buques monocasco, que era o tipo de buque que era o, o, petroleiro Prestige. Non? Entón, eh, pola costa, por outras rutas, xa non podía circular ese, ese tipo de buques. E sen marrupo, polo corredoiro do, da Costa da Morte, sí, entón, eh, se xuntaron varias, eh, varias eh, cousas para que sucedera o accidente, o accidente, como todo accidente, é inevitable, non? pero eh, non foi o accidente o que se converteu eh, de por sí en catástrofe. Non? O accidente converteuse en catástrofe seguramente por unha mala xestión dese accidente. Non? Entón, isto eh, é o que, o que é importante entender, non? que a, a tragedia non foi só unha cuestión de, de mala sorte, unha cuestión accidental, senón que a catástrofe foi derivada dunha xestión eh, catastrófica. Non? Por iso, algunhas das nosas mm, eh, conversas con, con xente que viviu, con bueno, diferentes expertos, eh, non lle chaman só accidente, non? Chaman atentado, chaman maricidio, temos escoitado ese, ese concepto tamén. E iso é moi importante telo en conta, non? E iso é es o que motiva, principalmente, funda, de forma maneira fundamental, nunha tragedia do accidente, que é unha tragedia, senón as consecuencias da mala xestión desa accidente que derivan nunha catástrofe, non? Eh, a, a todos os niveis. E iso é es o que levanta a raiva da, da poboación, non? E o que eleva a... E o que di un, un basta, un nunca máis, moi enérxico, non? Sí, yo pienso que eh, además se pueden distinguir esos dos momentos, ¿no? Cuando fue el accidente de Prestige. En ¿no? un primer momento, realmente eran esos días eran días de temporal, eran días de bastante muy mal, muy mal, mal tiempo, un temporal muy fuerte. Entonces, a, a, un poco a, a, o accidente en sí, al principio bueno, entendimos que era un accidente, un barco realmente que, que bueno que un, un, eh, pues, pues bueno que, que se rompera, que, que encallara y bueno. eh, identificámoslo moito como al tempo, con ese temporal, pero en moi pocos días empezamos a ver unha serie de decisións tomadas de, desde o ámbito político que realmente eran, eran absurdas e que claramente eh, sa, se sabía que se ian, ían empeorar a situación, de xito, ian agravar a visita tremenda, tremendo, e efectivamente eh, percibiuse un pouco esta cuestión, desde a cidadanía cada vez se, se entendía menos, sobre todo eh, a indignación creceu, creo que ao principio, en certos círculos máis concienciados e tal, e logo, sobre todo na costa, cando empezaron a ver que, que o risco estaba aí e que se via, ia haber unha, unha marea negra e que todo o que estaban informando os medios de comunicación oficiais que era mentira. Entón, eh, a, a indignación, eu creo que foi com, un pouco como unha bola de neve, unha bola de neve que en moi pocos días eh, se, se agrandou de xeito pues, considerable, basicamente por eso, porque a xestión eh, foi nefasta. a parte, eh, obviamente, temos todo o debate da, da distancia de seguridade deses corredor dos, dos eh, barcos, dos petroleros que, que transportan eh, bueno, petróleo ou mercadorías perigosas e que pasan demasiado cerca da costa, que é un debate político, un debate serio, que, que sempre estive un pouco aí latente, pero pero co eu creo que creceu unha indignación en moi pouco tempo, en poucos días, por eso, porque a xestión foi realmente nefasta. Y la palabra clave era esa que diceches, no de mentira. ¿no? Creo que eso fue yo interruptor que curto, curto circuito, digamos un poco todo lo que estaba pasando. Y es eh, ser conscientes, absolutamente conscientes, toda ciudadanía, de la mentira, de la ocultación que se estaba llevando a cabo, ¿no? y sobre todo la gente de la costa que estaba viendo qué que pasaba con sus propios hoyos, ¿no? y escoitando eh, simultáneamente la información que salía en la televisión, en la radio, en otros medios, negando que él estaba viendo. ¿no? Entonces, esa confabulación de, de situaciones creo que fue lo que precipitó todo lo que veo después. ¿no? Bueno, hubo houve varias fases, non no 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 progreso informativo do da catástrofe. Ao, ao principio realmente realmente o que houve por parte do goberno foi unha eh toma precipitada de decisións eh seguramente enganadas, pero que en aquel momento pues, era como se tomaron, pero que quizás se tomaron demasiado pronto na secuencia de sucesos e demasiada precipitadamente e se ten en conta, digamos, a opinións de outra xente, opinións de expertos ou incluso tomar en conta situacións anteriores onde se pudera ter provocado un accidente como, como aquel. E despois houbo, desde o goberno, unha, eh, digamos, eh, eh Quitóuselle gravidade ao problema en un primeiro momento e logo negouse a evidencia do que estaba pasando. Si sí que houve unha información que en un primeiro momento non era unha ocultación por parte dos medios de comunicación aquí en Galicia, polo menos, pero era un contraste enorme entre, digamos, os os medios de información públicos e os que non eran públicos. Logo houve un momento en que desde o goberno para parar toda aquela movilización inmensa e desbordante de nunca máis, o goberno decide tomar cartas no asunto e aí, digamos, que fai un pacto ou unha compra eh, de gran parte dos medios de comunicación. E alrededor do mes de decembro, xaneiro, sobre todo, a partir de xaneiro, digamos que hai un silenciamento absoluto do que era o tema da catástrofe do tanto por parte dos medios de información públicos como dos como dos privados. Pero, bueno, sí que, de feito, está estudiado, non? Hai unha, Hai unha tese que se fixo aquí recentemente ou non, non hai moitos anos, non, que fai un pouco ese seguimento, non, do relato. ¿no? Hai outro factor que tamén ten que ver con isto que é, que as decisións se toman desde Madrid. E entón hai unha lógica colonial que se aplica dunha maneira espontánea, natural por parte do goberno, sobre todo representado na figura de, de do presidente que era Aznar, non? Pero todo o seu goberno era como, que está pasando? Ah, en Galicia. E bueno, Galicia é un, un territorio xa sacrificado, se lle colocou unha autoestrada, un corredor marítimo, como se si for o canal de Suez ou o canal de Panamá, pero que non reporta ningún beneficio para Galicia dicir non hai unha pease que teñan que pagar polos riscos que entraña que pasen por aquí, como se demostrou ao longo de toda a historia, non? E, e ademais para o Goberno de Madrid era como algo que pasa en Galicia non nos importa o máis mínimo. E iso quedou tan evidenciado que foi outra eh, outra sensa, outra evidencia xunto coa mentira por parte de todo o mundo. Non facía falta ser nacionalista. Todo o mundo se sentiu humillado por como o Goberno Central tratou o que estaba pasando en Galicia, minimizando, e era porque é como se tratan todos os problemas que teñen que ver con Galicia desde Madrid. Pasaba antes, pasou durante o Prestige e sigue pasando eh, 20 anos despois. E logo, en canto a información, a par, eh, realmente o que hubo tamén é empezaron a xenerarse como unhas redes de información informais, non había redes sociais, pero existía o correo electrónico e eu recordo as listas de correos que se convertiron nun medio de comunicación brutal para que a xente que estaba ali se comunicara entre, entre persoas e se fora xenerando pues, unha red eh, un pouco alternativa ou informal de comunicación e despois tamén os medios estranxeiros, porque sí que recordo que aquí non se falaba onde estaban as manchas, hacia donde iban, que era un pouco en un momento dado Nun, nun, momento dado foi a gran preocupación. Non? As manchas estaban achegándose á costa, co que iso entrañaba para a xente que vivía do mar, eh, e non se sabían exactamente eh, dimensións, velocidade, posición, e entón pois, había medios oficiales e públicos portugueses que se empezaron a convertir como un, en unha referencia moi directa, eh, porque xa podías acceder a través de internet A esos medios y también a algunos medios eh, franceses. Entonces, de alguna manera, ese mundo de prehistoria de Internet fue clave también para que se canalizara a información, se establecieran redes de intercambio y de apoyo mutuo y a las se empezara también a autoorganizar. Sí, eran os tempos nos que estaba, de feito, estaba estendendo internet e se estaba usando cada vez, se estaba empezando a popularizar o uso de internet. Entón, eso, claro, posibilitaba o que comentaba Xesús, eh, ¿no? De, de decir, bueno, vamos a ver que din outros medios, vamos a meternos en internet e a ver o correos electrónicos que chegaban de xente que estaba fora ou tal. E despois tamén, eh, no caso dos medios españoles, Eh, tamén, eu creo que mm, eh, nos primeiros tempos, sobre todo, tampouco había unha uniformidade, ainda que a versión oficial los telediarios, la televisión española, la televisión de Galicia, era la versión de que no pasaba nada, de que aquí no pasaba nada, algunos otros medios sí si que daban otros matices. Eh. La Voz de Galicia, incluso, que es el periódico mais, que se vendía más en Galicia, en los primeros, primeros tiempos daba, daba noticias realmente preocupantes. Eh, y Telecinco, creo recordar que Telecinco también fue otra televisión que, que se mantuvo, mantíñase un discurso un poco diferente porque informaba de, de, de polémicas o de aspectos preocupantes, cuando todo el resto de las televisiones daba una versión de que no pasaba nada, de que aquí no pasaba nada. Entonces, ya eh, cualquiera podía percibir claramente que eh, si un medio se da esta información y otro se da otra información diferente, y luego, claro, y luego eh, buscando... en internet realmente veas que, que en Francia en Portugal estaban muy preocupados los medios oficiales estaban muy preocupados por lo que estaba pasando desde aquí pasa algo y, y luego los mariñeiros sabendo cómo es o mar cómo son las corrientes cómo estaba temporal de donde viña o vento pues decían aquí esto es un desastre esto va a empezar a vir por todos lados Vamos, experto para nada, no tema, pero sí es cierto que, bueno, consultando un poco las fuentes y falando con mucha gente, eh, percíbese como duar, hubo como dos respuestas y dos impactos diferentes, dependiendo en qué zona de la costa estamos falando, pero que también tienen que ver co, con cómo se organiza, digamos, la explotación do mar en un lugar o en otro. ¿no? Por un lado, teníamos toda a costa de la muerte, ¿no? eh, un pouco desde Callón, pois seguramente hasta Fisterra, mesmo hasta Carnota, e logo teríamos as Rías Baixas. Non? Eh, digamos que na Costa da Morte a pesca, a explotación da pesca era sobre todo con, con, con barcos de baixura, eh, marisqueo, eh, pero dunha maneira moi artesanal, eh, sin unha explotación de tipo industrial, eh, con poucos, digamos, recursos eh, para, para millorar, unha flota embellecida e que estaba en ese momento pues, en un punto crítico de cara onde pode ir ese, ese tipo de, de pesca e na, na, nas rías baixas sí que digamos a explotación do mar eh, dos recursos do mar pues, estaba moitísimo máis desenvolvida implicaba un número en, inmenso de persoas digamos que aí sí que hai unha dependencia directa do mar, xa non só do mariñeiro que saiu co seu barco, sino realmente de absolutamente toda a poboación implicada unha gran cidade como é Vigo, que se poderia ver afectada a Ría da Arousa, que un dos eh, entornos máis ricos a nivel de, de recursos pesqueiros no? e marisqueiros, marisqueiros. Eh, e entón, bueno, eh, digamos que na Costa da Morte foi fácil no primeiro momento, porque foi onde impactou as primeiras mareas negras desde o goberno dar unha resposta, porque simplemente é unha población moi empobrecida eh, e que xa estaba vivindo dos subsidios, basicamente dos das pensións, dos pensionistas, e entón foi moi fácil para o goberno eh, acabar co co problema eh entregando inmediatamente, moi rapidamente, subsidios ¿no? para para toda esta xente que recibiu cos brazos abertos, porque o subsidio significaba un ingreso moito maior que o que tiñan pola súa actividade eh, pesqueira. Pero na Rías Baixas esa lógica do subsidio era irrelevante, porque o subsidio era unha cantidade ínfima do que un mariñeiro ou unha empresa dedicada á explotación do mar poderia representar, por eso na, nas Rías Baixas os mariñeiros nin siquera quiseron escoitar o goberno, tomaron as cartas no asunto e foron eles os que saíron a salvar eh as Rías e aí si sí que se provocaron momentos de gran tensión, incluso amagos de agresións a a políticos e aos representantes políticos, precisamente porque aí si sí que tiña, digamos, un unha gravidade do asunto moi importante, ¿no? Si, sí, eu non sei se non hai que que desbotar hai que facer un esforzo bastante grande, incluso, incluso para mí, que bueno, non, son, non son de costos en do interior do Galicia, de Galicia, pero sí que pode imaginar o impacto eh, a nivel psicosocial do que supuxo a Marea Negra na, en toda a Costa da Morte. Non? Eh, eh, na, na obra de Chévere conta non moi ben, non? que hasta o mar eh, deixou de emitir ese son, non? Ese, quedou en silencio. Ese, esa, ese impacto de mirar pola ventá e ver todo no, non é o mar, é o é o futuro. Xefir era era o todo que estaba por diante en unha situación de presente moi precaria e que un día de temporal eh, quedou todo negro, non? Eso eso eu creo que esa parte do que contaba Xesús, hai que ter en conta que que quedou eh provocou unha situación de shock social moi forte na na Costa da Morte e, e temos algunhas eh, antropólogas que estiveron estudiando este eh, a futuro non eso e identifican perfectamente un trauma eh, colectivo no, a, nesa, nese acontecemento non? e que eso os fixo máis débiles eh, ante, as, ante as propostas do, do goberno non que os calaban entón, non? eso hai que hai que ter en conta e eso intentar imaginar que a que directamente que Y más o menos este es un horizonte de futuro y de repente eso es una, una cortina negra que se pecha, ¿no? eso es un, un peche en negro además. ¿no? Y eso provoca eh, feridas muy fondas social, socialmente y, y eso hay que tenerlo en cuenta y es difícil de imaginar para gente que no que somos, me incluyo, que no vivamos de, de, esa manera, de esa manera tan profundamente antropológica a relación. Do ser humano con co mar. ¿no? Y, eh, y también, eh, un poco en, en relación con esto, eh, por eso también hay que, hay que intentar eh, de ser claro un poco que esa es una catástrofe de carácter humano, pero en todos los sentidos. Es decir, es una catástrofe ecológica, porque las consecuencias fueron ecológicas, pero a pero Orise es puramente humana, o sea, esto no es una catástrofe natural, no es un maremoto, ni un terremoto, ni fue para nada eso, ¿no? Y eso hay que tener en cuenta. O sea, hay una, una decisión de una época, de, de unos momentos que podemos situar históricamente, de una orientación civilizatoria que produce esas consecuencias y que además seguramente eran previsibles. O sea, ¿Cómo se puede evitar un accidente de un petroleo? Que se aceitando o petróleo. Non? Hai algunha maneira de, manexando este tipo de, de enerxía, evitar os accidentes? Manexando? No, non, non hai maneira. Entón, claro, eso hai que, hai que en conta. Non? E sí. despois tamén, digo, a parte dos, dos pesca... bueno, da xente que vive do mar e tal, digamos que foi un unha catástrofe que, que desbordou tamén o impacto de, do ao resto da sociedade. Non? Que eso creo que é algo que pasou eh, expresamente co Prestige, non pasara cos accidentes ou cas catástrofes anteriores que tiberon un impacto máis reducido. Aquí foi tan eh, enorme o impacto Precisamente por la actuación directa de los responsables políticos de pasear o barco durante siete días frente a las costas de Galicia con un rumbo errático y perdiendo constantemente eh, miles y miles de toneladas de, de fuel, que claro, o impacto que decía Dani, ¿no? de todo mundo que llegamos allí, vimos o mar negro, vimos a costa totalmente invadido o mar que sana no tenía ni ese ruido, no había ondas, entonces ese trauma social, eh, digamos, que afectó a toda sociedad, ¿no? a mayores, a pequeños, a gente que era de interior, de las ciudades, no de las ciudades, incluso a gente que era de Galicia o de fuera de Galicia, ¿no? así más es que empezaron a salir, eran tan impactantes que se provocó una movilización nunca vista antes, ¿no? de gente que veo aquí a limpar suas mans ¿no? Eh, bueno, eh, desde ahora creo que sí, que una es una interpretación aceptable ¿no? y correcta. En aquel momento creo que no se estaba reflexionando sobre, sobre eso. Las ¿no? cosas estaban sucediendo de una manera muy rápida y la gente se estaba autoorganizando un poco sobre la marcha. Hay que tener en cuenta que, eh, de algún sitio, Burla Negra quizás se conforme antes mesmo que, que nunca más eh, y pasa a acción antes que... de que a xente saiba que existe nunca máis e que se conforme o que foi nunca máis, pero que despois, digamos, que empezaron a surgir todo tipo de grupos, non? Eh, casi sectoriais, non? Eh, por, por unha necesidade de ser eficaces na organización eh, e na movilización cidadán eh, de como estaba organizada en aquel momento a sociedade e como nos comunicábamos. Non? Entón, había unha organización eh, do sector, digamos, da educación, do ensino, non? que era área negra, había burla negra, había nunca máis que era o que aglutinaba digamos, a todo tipo de digamos, o tecido asocial, o tecido asociativo que existía en Galicia fora do ámbito institucional. Pero había máis, a xente do cómic pois, creou as súas eh, colectivos audiovisual, ainda que estaba en Burla Negra, eh, pois tamén, a xente da sanidade. Entón, digamos que era unha maneira de facerse partícipe e de convertirse en un nodo que despois iba a conectar cos demais e foi un pouco esa malla, esa rede, foi o que eh, supuso que nunca máis tibera potencia, o potencial que, que demostrou ter. Né? Sí, mesmo, bueno, é un, tema tamén moi moi interesante sobre o que se ten debatido moito, un pouco como nace tamén o Nunca Máis e todo, ¿no? Entón, hai moitas, bueno, hai versións e tal, pero sí que é certo que é un fenómeno que para, para o que era a situación e a dinámica habitual das loitas medioambientais é algo distinto e algo diferente, ainda que arranca, non? De toda unha tradición que en Galicia houve eh, unha serie de loitas medioambientais moi potentes e A Loita contra a central nuclear en Sobe, en Lugo, ¿no? que fue ¿no? victoriosa, que, que se consiguió parar a una central nuclear, no en los 77, creo que fue, ¿no? A Fos Atlántica. A Fos Atlántica. ¿no? O sea, había xa una tradición de, de movilización medioambiental muy potente. Eh, y NACAL, eh, mezclábanse un elemento medioambiental de conciencia ecológica, era también cuando se los movimientos ecologistas y son. se van facendo máis fortes, movilización do, veciñal, do, dos veciños e as veciñas, que, se, que ven como o seu medio ambiente é eh, eh, ameazado por unha, por, unha, por unha agresión forte, no? si un accidente, unha agresión medioambiental forte, e logo tamén movilización política, porque tamén había organizacións políticas, vinculadas sobre todo ao nacionalismo de esquerdas, que se involucraron desde moi pronto en todas estas loitas medioambientais. Recordo, nunca máis algo poido pasar poido pasar ao principio tamén desa implicación política, pero rapidamente desbordou, desbordou eh e ese apoio primeiro que pudo ter eh por parte deso de nacionalismo de esquerdas eh, nun primeiro momento rapidamente se veu desbordado. Que pasa? Que despois os medios, sobre todo os medios oficiais, eh foron rapidamente agarráronse a a esses contactos iniciais para intentar eh describir nunca máis como unha como unha cuestión política, como unha cuestión con intereses políticos, cando realmente participación houve, pero, pero moi rapidamente desbordou, entendo eu, que desbordou, desbordou esa, esa, rapidamente foi como esa bola de neve que corre por, desbordando e porque, de feito, bueno, aí entrou xente de que era de, a nivel de ideolóxico de todos os lados, hasta o centro do PP, acabou participando no, no, no nunca máis e nas manifestacións. E nas... Entonces, eso claramente quere decir que eso era algo moito máis forte e que se convertiu nun movimento demasiado amplio e aberto como para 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 poder ser explicado por unha participación política concreta. Entonces foi unha confluencia de de factores, y no que eso, o medioambiental, a preocupación medioambiental que estaba crecendo, non hai que esquecer que xa a principio do século XXI a conciencia medioambiental cada vez era máis extendida na poboación. Cuestións eh, eh sociais que teñen que ver cos vecinos as veciñas, os mariñeiros, as mariscadoras que viven do mar e que ven que de repente se poden quedar sin futuro. E logo, implicación política tamén, especialmente, pues eso, tamén o PSOE, incluso, se sumou moito as manifestacións do Nunca Máis. Por qué? Porque en, en Galicia, no contexto político de Galicia, había moito cansancio coa era fraga, xa levaba demasiado tempo, e a xente xa estaba moi eh, cansa de tantas mayorías absolutas, no? de unhas cantas que se ponen sucedendo, e en Madrid estaba Aznar, e sobre todo hai que pensar que, Un pouco ese problema político con Aznar, eu creo que é un tema moi interesante tamén porque estamos falando da segunda legislatura de Aznar. A primeira, Aznar non teña mayoría absoluta e bueno, tiña que estar negociando, un pouco pactos con outros partidos, sobre todo PNV e con Biliencia Unión para ir sacando as cousas adiante. Pero xa na segunda legislatura, que foi cando sucedeu o do Prestige, tiña maioría absoluta e foi presente esa legislatura na que se comportou de xeito máis autoritario Aznar e a xente vía claramente que Aznar eh, collera a riendas do, da xestión do accidente e estaba facendo que daba gana e sin atender a ningún tipo de... Bueno, Aznar e Álvarez Cascos, os ministros, ¿no? un pouco. E sin atender a ningún tipo de, de, de debate e de asesoramento por parte da xente que sabía que xera un desastre, que xo iba a traer máis problemas que, que solucións, non? Eu creo que o primer, nun primeiro momento non era, bueno, é artística ou creativa, como queiras, pero é espontánea. Non hai ninguén que organice, eu recordo eso, pues Burla Negra, que xa existía no momento eh, antes da manifestación do 1 de decembro, que é a que se coñece como a dos paraugas, Eh, este, organizou un peche enlace e ali pues, organizou algunhas actividades pero basicamente o que fixeron foi traer unha pancarta moi bonita ¿no? eh, pero foi a xente a que a primeira resposta que deu era moi creativa. A cantidad de cousas que xa se viron nesa, nesa primeira manifestación, onde ainda non se sabía que era nunca máis, simplemente que era quen convocaba, creo que desbordou tamén a nivel creativo o que podría implicar ao sector artístico ou cultural. O que pasa é que nun segundo momento, inmediatamente, si sí que desde o sector cultural, xa, e, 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 e utilizando a burla negra, se empeza digamos, a suceder unha iniciativa tras outra e eh, encadeando unha con outra que era como imparable, ¿no? creo que eh, a semana seguinte da manifestación dos paraugas, organizouse a toda a xente da música, organizou a Marea Gaiteira, eh, donde hubo pues, tamén varios miles de persoas eh, que apareceron con instrumentos musicais e era un pouco esta resposta simbólica a as tomas de posesión de Manuel Fraga que concentraba 3.000 ou a 5.000 gaiteiros na Praza do Obradoiro para que eh, homenasearan o seu triunfo. No? E de repente pues, organiza estas miles de persoas que acaban na Praza da Quintana Eh, donde está la catedral, pues armados de música, de gaitas y de instrumentos para dar un tipo de respuesta. ¿no? Y a partir de ahí se fue imparable, o velorio domar, eh, en canto a manifestaciones, ¿no? a marchadas maletas, pero aparte de todo eso se empezaron a... A gente que dibujaba, pues empezaba a editar cómics sobre eso. A gente que escribía poesía, organizaba recitais de poesía, después libros. Eh, creo que realmente todo, no sé, a mayor otero se estudiado, ¿no? pero realmente desde todo el sector cultural se dieron respuestas con ese afán creativo, que luego en las manifestaciones sí que se utilizaba un poco eh, como no sé, eh, a mayor como proa de esa manifestación para aglutinar al resto de la gente, pero creo que se estaba viviendo a todos los niveles. Sí, además yo creo que se daba una situación de bastante eh, bastantes organizaciones que se fueran creando en los años anteriores, un poco en esa época, y de intentar organizarse de manera asociativa o con organizaciones civiles. Estaba, la Asociación de Escritores en Lengua Galega, Saleva un Tempo, no sé qué, había otra asociación de, de músicos que también... Entonces, eran redes ya creadas, que en, ya creadas o incipientes que en ese momento se activan porque tenían un objetivo común o simplemente una, una marca en un calendario y hay manifestación eh, tal, ¿qué íbamos a hacer para esa manifestación? Y esa eh, diferencia pues afán eh, valer, ¿no? En el caso, por ejemplo, de eh, das redes Escarlata, non? que eran unhas unha redes así de escritores, poetas, pois tamén que xa estaban formadas de antes, pero que fan cando aparecen as manifestacións? Bueno, pois pues organizan, com, implican a unha serie de, de artistas e fan unha colección de 33 pancartas, creo, a tamaño xigante, que aparecen agora nas fotografías das, das manifestacións, y reproduciendo pues, eh, pintadas, ¿no? pintadas por un par de artistas y que levaban todo ¿no? Entonces, ese, ese tipo de cosas, igual que el taller de, de, que había en muerte costa ¿no? no ah, de Amorte caram, sí caram, o sea, bueno, pues que era un taller que se dedicaba a hacer eh, para los entroidos y para eh, figuras de cartón de cartón pluma y eh, de cartón no, pedra para que sí, bueno, pues, un medio, medio de vida sí. para hacer si sí, figuras Obra en, como en cartón en cartón pedra, claro. Entón pois pues, eh, crean unha unha figura icónica, non? Si sí, sí. sí, que iso creo que corresponde tamén a unha forma de facer que non sei sé si se é como outro pero bueno, a min colléme por exemplo Moi Noviño, eu tiña 15, 16 anos, non? Entón min Burla Negra como tal eu coñezo a posterior, xa co longo do tempo como vale, Burla Negra era xa xente que me sonaba de ver esas cousas e tal. Nunca máis colle forza despois tamén, pero é o que decía na manifestación dos paraguas foi unha manifestación a que ti viña, se non me caso, hasta viña coa a miña familia de Endogrove, un pouco a Mariñeiro, moitos de todos las e chegou, e aí si sí veías que había moitas manifestacións así de, de diversas xentes. E isto sí que, de alguna maneira, responde a no Instituto non había organización e enseguida xa facíamos cartaces, xa te poñas o que sabía debuxar, debuxaba unha sátira, o pegaba nos pasillos, ou tal, nos colegios igual, organizábanse festivales, onde con plástico, co que tal. E eso despois, se si pasa a pequena escala nun colegio, nun instituto, nunha pandilla de amigos que se xunta para facer unha pancarta para levar, a grande escala un pouco xa, e mediante o que falábamos, non? Ese proto, eses correos electrónicos que xa por afinidade te vas xuntando, de alguma maneira salen estas propostas, ¿no? Y bueno, Burla Negra, pois pues, claro, si sí, collo máis peso pola cantidad de accións ou peso sí, que fixo e sí. que era moi visible e sí, demais, ¿no? Si sí, non había tampouco así como unha intención no, menos, de sí, ¿no? que, colocar a asinatura Isto é es de Burla Negra, claro, ¿no? Como que iso é máis sí. a posterior quizá que aparece así esa Sí, porque a xente sumábase, Necesidade ¿no? tamén mm. de buscar e de contar relato, ¿no? Que tamén ao final mm. ter un relato é o que fai que podas avanzar a outros lugares mm. tamén, ¿no? referencias, penso. Recordo unha historia que de... No sé quién, Afisera, en Vigo, en la Rúa do Príncipe, una de las rutas más céntricas de la ciudad, montaron una abatea de madeira. No sé si fue un grupo de arquitectos o de artistas. Entonces, construyeron una abatea y achantaron en medio de una rúa, ¿no? de una de las rutas con más tráfico de personas. Vamos, creo que en aquel momento no había tráfico de coches a ¿eh? Lisa. Pero iniciativas de esas salían por todos lados ¿no? y no vinían asignadas por burla negra. O por... Era eso, pues un poco eso como se organizaba en un colegio, se organizaba el resto de gente un poco igual. Luego sí, pues eh, sirve un poco para identificarte, pues burla negra, verdaderamente burla negra era aquel que hacía un acto y que decía que era de burla negra. Luego sí que recuerdo en algún momento, a lo largo de dos meses siguientes, que burla negra se tiña como un local y entonces era muitísima gente que se ponía en contacto con burla negra, pues, para pedir eh, asesoramiento o cómo podía eh, eh, contactar con otra gente o porque necesitaban alguien que pintara o porque necesitaban un músico, un grupo de música, un poeta o y entonces bueno pues se eh, hacía como una especie de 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 asesoramento, por chamalo de algunha maneira, e de apoio, no e de acompañamento das accións que se organizaban en calquero outro lugar. E logo sí que tamén co paso dos do, do, dos meses, eh si desde Burla negra se empezaron a facer algúns proxectos de unha envergadura eh digamos, profesional, aínda que se facían desde voluntariado, no. Pero claro, a carpa de Nunca Máis, do país de Nunca Máis, a propia manifestación a La propia manifestación de Madrid, que ahí xa hubo un propósito y un trabajo hecho para que tuviera la dimensión visual y espectacular. Eh, luego se organizó el Foro Negro, xa, más de un año después de que Foro de Prestige. Bueno, eh, pero... era como que por primera vez la cultura era relevante en Galicia, ¿no? independientemente de la da política, de las administraciones públicas y de las instituciones, ¿no? porque para Sente en aquel momento la cultura era... Muy importante. Y eso percibíase, ¿no? Y era útil, y, además, y responder a esa, esa humillación de alguna manera que fue como, sí, sí. no, perdona, ¿no? Como sí, que sí. eso hasta se percibía desde muy nuevo, decías, hostia, ¿no? Este mm. Me mm. Xan por no esa ciudad que es la que mm. estaba muy tal, pues hasta aquí, ¿no? Como ya, bueno, entonces, la cultura era herramienta de alguna manera para, bueno, para posicionarse y frenar un poco, ¿no? Es decir, que estamos... Y, Eu non creo que en ningún momento hubo, eu polo menos non percibín. Era irrelevante a xunta. Era un poder inexistente e desapareceu das nosas cabezas. Non se percibía a xunta como un inimigo porque pasou a ser irrelevante. Non existía. Primeiro porque as decisións todas se tomaban en Madrid e todo, absolutamente toda a poboación galega de Catouse de, de que non tiñamos nin goberno. Entón era... Eh, E a autosestión creo que foi por sustitución. É dicir, o poder desaparece, a Madrid non importamos o goberno e as autoridades aquí e a propia eh, administración deixa de funcionar e nos ponemos, nos to tomamos o control da situación eh, e exercemos o poder durante polo menos dous meses eh, todo aquí funcionou dunha maneira autónoma eh, sin que a intervención do goberno pasara máis alá de repartir subvencións na Costa da Morte, foi o único acto que fixeron. O resto, realmente, non, entón, non había, non se vivió aquelo como un enfrontamento contra un poder que nos estaba oprimindo, senón que houve que tomar inmediatamente eh, o lugar que normalmente ocupa, pues, un, o, o lugar central que ocupa unha administración e un goberno. ¿no? Sí, sí. No, eu, eu creo que o voluntariado que chegou aquí era como xente que de repente se convertían en persoas que formaban parte desta comunidade, ¿no? Eran galegas, ¿no? Eh, e exercían tamén ese, bueno, esa autoorganización, ¿no? pero non foi violenta porque non, o sea, foi foi absolutamente nada violenta porque non había un enfrontamento, non había un interlocutor ao que físicamente poderíamos, é que o poder xa estaba tomado. Entón, era totalmente irrelevante, non... A mellor é difícil de transmitir o que, o que había ali, e aparte había algo que non sei se falaremos despois diso e é que aflorou unha sociedade que estaba totalmente tapada e, de alguna maneira, pisoteada, esquecida, silenciada. Entón, por eso foi tan explosivo, non? Porque, porque existía outro país ¿No? Y había otras redes y, y ¡bum! de repente ahí, o quitarse ese tapón eh, o desaparecer, pues había también esa gran ilusión y por eso había creo que ese humor no y esa, no sé, esa cordialidad, esa confraternidad de que había entre la gente y por eso se vivió frente a aquella negrura, a aquella tristura, a aquela... Eh, como eso, ese fin de mundo que, que percibimos durante algún tiempo, eh, por otro lado, se contraponía con ilusión y con humor, no se perdió humor en ningún momento, ¿no? que creo que también que como un mecanismo de, de respuesta y de salvación ¿no? diante de, de un momento de crisis tan, tan terrible, y sobre todo también era alegría compartida de vernos que estábamos juntos, ¿no? que la gente estaba junta Sí, porque a máis se penso que neses momentos, eh, bueno, un dos motivos polos que non se tomou o asunto, se non se queimou o asunto, era porque había outras cosas máis urgentes, que había que parar a Marea Negra, había que parar a... Entón, de algún xeito, eh, se, se empezou a reaccionar moi pronto, eh, cando se viu que realmente estaba tomando un rumbo errático o barco e que ia vir ao chapapote, pois pues, a xente se empezou a organizar, xa, mariñeiros, mariscadoras, eh, xente de grupos ecologistas, Eh, que bueno que me, me es bueno pues ir a la costa y cuando no hay nadie, ningún eh, de instancias oficiales o administraciones haciendo nada, eh, ecologistas que se juntan con voluntarios, con asociaciones de vecinas, con marineros decir bueno qué contenedores, dónde tiramos, dónde vamos a botar el chapapote, no hay nada, contenedores, traemos contenedores, eh, qué tenemos para limpiar, hay que coger guantes, eh, empezar a actuar muy rápido. Entre a gente, entonces la prioridad a era, era, era marea negra, era parar a marea negra. Y en paralelo había manifestaciones, secando en vez, había muita rabia. Eh, si aparecía un político o un medio de comunicación de la televisión española o de la televisión de Galicia, pues se llamaba de todo para que se largaran. porque, porque se veía que claramente estaban tapando todo e estaban mentindo. Entón, eu creo que eso foi nesas Neses, neses primeiras semanas, sobre todo, e, de, de, e das semanas do traballo, era tan intenso o que había que facer que, que bueno, que, que estaba claro que a loita era, medio, primeiro, medioambiental. Por qué? Porque, porque non estaban chegando medios. E cando chegaban os medios, e que a xente xa estaba traballando desde había tempo. Entón, bueno, chegaban medios, moi ben, ven o exército con medios, que, que vayan por onde queiran, que hai moito que limpiar e nós seguimos traballando. Eu creo que a conciencia era de que tomamos a a gestión do, da catástrofe entre todas e todos e entonces, bueno, pois, xa teremos tempo para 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 que caia o goberno e para para o que sexa, ¿no? Sí, aí deronse situacións no, divertidas, pero que son moi representativas, no, Como a que conta ben, eh, que un, bueno, un alemán que acabou en Carnota, que chegou co Prestiz a limpar, e no? bueno, co que María falou moito, e nos tamén forma parte da... Bueno, un dos testemunhos que recollemos na obra de teatro, no, que el, digamos, chega ali no primeiro, nos primeiros días, e o exército que estaba traballando era o exército belga ou holandés, non me acordo ben. El aprende do exército belga ou holandés que estaba ali durante uns días, un pouco o esencial para poder traballar naquela ausencia, e cando chega o exército de español, despois, é es ben un voluntario que enlles di que o que teñen que facer, a donde ir e como facelo. No? Digo que é moi representativo de como estaba funcionando ali. No? <laughs> donde a autoridade eh, móvese eh, de donde normalmente está e acaba pois, pues, en xente que ni siquiera falaba moito o noso idioma, non? <laughs> non sei quen quere facer un retrato político humano de Manufraga? Bueno, é, no, no, o sea, moi rapidamente Manuel Fraga foi un ministro de Franco sí. implicado desde finais dos anos 50 no aparato do réxime franquista, moi implicado, chegou a ser ministro de Interior, no? na última época, responsable de algúns asesinatos cometidos pola policía no País Vasco. Franco mor eh, asinando cinco condenas de morte. Non, bueno, viña un pouco a representar simbólicamente eso durante a transición, Manuel Fraga é aquel que intenta manter, eh, digamos, democratizar toda a parte política ou a herdanza política do do réxime franquista, eh, fracasa nese intento no primeiro partido político que que monta e logo pues acaba convertindo no referente ideolóxico de toda a dereita española que se organiza a finais dos anos 80 e unha vez que recoñecen que é o seu, digamos, guía espiritual, eh fanlle abandonar a política activa en España e o mandan para Galicia, no? O colocan aquí e aquí pois pues, crean como un pequeno reino dedicado a a Manuel Fraga onde pois pues, durante 16, 17 anos exerceu o poder eh de unha maneira que tamén se a ves, pues, tiña menos que ver con aquel franquismo, o que pasa que non o podíamos esquecer, porque ao chegar aquí, digamos que se deixa, de alguna maneira, eh, bueno, afectar ou eh, polo que era un, un certo galeguismo de tradición cristiana que existía tamén en Galicia eh, e que tiña que ver un pouco co, co, co entorno máis rural, con co interior de Galicia y él ahí pues eh, digamos que eh, digamos que coloca en no su propio gobierno esa tendencia también ¿no? entonces fue un gobierno un poco extraño pero digamos que esas formas autoritarias fueron siempre así ¿no? eh, esa manera de entender a autoridades, eh, nada democrática amantiguó hasta el final ¿no? Eu creo que hai unha cousa importante de que entender de, de Fraga e como fai esa, esa traducción á época democrática dos seus intereses de, da súa ideoloxía, non? Porque isto non, non era só que para min o peor de Fraga era a súa ideoloxía, o sea, o que marcaba toda a súa política, non? E ele fora ministro de Información e Turismo, non? Pois pues Esa, esa maneira de entender a información e o turismo se traslada directamente a toda a política de eh, Galega en los años 90 y hasta 2000 y hasta que cae. ¿no? Y eso aún sigue pesando. Hoje. Y claro, ¿qué quería decir información y e turismo para el no ministro de Franco? Información era censura. O sea, no era información, era manipulación de la información con intereses políticos. Eso se traslada directamente a su política en los años 90. Entonces, ¿cómo, eh, ¿cómo hay a política informativa de Fraga? Baseada en la censura y en las listas negras de... de eh no nas purgas, na nos medios de comunicación, non? E e logo a súa idea de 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 turismo, que era que era algo que viña de de do seu pensamento sobre a non só sobre a turismo, sino sobre a relación da cultura co turismo. É dicir, el de, desde o seu Instituto de Estudos Hispánicos, non, nos anos 50, finais dos 50, el manejaba, isto está moi ben explicado no <laughs> el libro de historia de' arte eh que que a súa entendemento da, da cultura e da potencia da cultura española era tiña un fin eh, turístico, o sea, tiña que atraer eh, turistas. E iso se sigue eh, aplicando ou, ou se herda e se aplica nos anos 90. Entón, que significa para el eh, cultura nos anos 90? Pois significa turismo. E como se solucionan as, os problemas eh, socioculturais? Pois con turismo. Non? E, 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 é moi mm, paradigmático que unha das... Eh, solucións a, a un, ou, ou, propostas dese, dese goberno, xa non só so, non Manuel Fraga, sino todo esa xente que pensaba desa maneira, eh, unha das propostas de solución dese plan Galicia, eh, que eran como un montón de, de puntos para resolver a crise ou, ou paliar a crise da, do Prestige, eh, concretamente en Muxía, que lle ofrece a poboación de Muxía, unha das máis afectadas en primeira liña, un parador de turismo. No, un parado de turismo que se inauguró casualmente hace dos años, ¿no? 20, casi 20 años después. Entonces como mmm, ese era el problema, o sea, el problema principal de, de Fraga era por, por supuesto a su tendencia autoritaria y como irresponsable de, de víctimas eh, directamente durante los años, últimos años de do, do franquismo, pero luego en la transición y no durante el franquismo en Galicia a su concepción de da información e da cultura do turismo. E iso fixo moito dano. Uh -huh. moi toda. De todas maneiras, a Fraga, si é certo que todo o movimento do Prestiz de Nunca Máis eh, afectou e, digamos, mobilizou socialmente o voto cara a outros lugares, pero quen acaba con Fraga por moito que iso se oculte e tal, non fomos nós, por desgracia, e na que nos vencímolo, nos temos o orgullo de telo vencido nunhas eleccións e con noso voto. Non? É un voto popular que tumbou a fraga. Non? pero realmente quen acabou con Fraga foi o Partido Popular. É coñecemos agora nestes 20 anos perfectamente o que constitúe o Partido Popular, declarada a organización criminal, eh, e eh, xa o era naquel momento. E realmente o Prestix, unha das derivadas que ten, é que cando se fai congre... o, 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 Consello de Ministros de Aznar na Coruña e se presenta o Plan Galicia, non? coas medidas para enfrontar a crise derivada do Prestix, por detrás hai outro movimento moi extraño e é que se, desde o propio Partido Popular filtranse unha serie de noticias para sacrificar, digamos, ao segundo de abordo do goberno galego eh, que era Cuiña, que era, digamos, un político conservador que representaba ese galeguismo de raíz cristiana moi apegado á terra e que realmente defendía un autonomismo eh, moi radical, sin chegar a ser nacionalismo. non? eh e hai unha operación montada desde Madrid, aproveitando a debilidade do goberno aquel momento, filtran unha noticia de que as empresas da familia deste conselleiro estaban vendendo eh, material para a limpeza da marea negra e eh, en poucos días ten que verse de obrigado a dimitir e aparece, digamos, sustitúese toda esa eh eh todo ese grupo de políticos que tiñan esa raíz Eh, galeguista, por decirlo de alguna maneira, e son substituídos por xente como Mariano Rajoy eh, o, eh, Alberto Núñez Feijó, que susto é o momento no que dá o salto a política despois de levar unha chea de anos ocupando cargos eh, oficiais. No? E entón é o prestís eh, de donde sae Feijó, que é o candidato agora do PP a toda España. No? Entón sí que o prestís a nivel interno da dereita galega, desde logo, foi unha auténtica revolución, o mapa político da dereita en Galicia modifícase totalmente, pero nese momento tamén o PP está empezando a manesar unha serie de ferramentas de acción política interna que durante os 20 anos seguintes perfeccionou hasta os límites que estamos vendo pois nestes últimos anos, Sí, sí, un es un, una figura muy poliédrica esta de, de Fraga, ¿no? porque efectivamente dentro del franquismo se un papel muy importante, era dos, dentro un poco de dos ministros tecnócratas, ¿no? entonces hubo un poco ese doble sogo de, de aproveitarse de la estructura de represión, de la dictadura y tal, pero por otro lado, dejando como colar ciertos elementos del liber, liberalismo a nivel cultural, cierta apertura y tal, ¿no? y que practicó luego en Galicia también, ¿no? que se un poco ese, ese doble sogo. ¿no? Eh, de todas formas, yo pienso que sea que a esa altura de 2000, 2000 2004, 2005, eh, Fraga xa era entre Odo y, y presente ese enfrentamiento con que pasaba en Madrid, con el co PP de Madrid, ya estaba un poco, una figura debilitada, un poco debilitada. Y, y Odo fue un poco a puntilla, ¿no? Entre las manifestaciones, Ciudadás, participando incluso muchos votantes del PP, muchos votantes del PP cabradísimos participando, y luego pues que tomaron a riendas la gestión desde, desde el gobierno de Madrid, de, de Aznar, El quedou moi como moi xa moi tocado nesa época, ¿no? E eu creo que eh, era unha figura que enfadaba moito en Galicia a un, un sector da poboación eh, presente en parte tamén a nivel simbólico por todo o que representaba de onde viña, ¿no? do franquismo e porque había cansancio de decir por, por que en Galicia temos que seguir tendo un ministro que vendo franquismo. Eh Pero hai que contar con que a, a, a poboación de Galicia estaba moi dividida. O sea, mm, eh, Fraga sacaba maiorías absolutas, pero a metade da poboación de Galicia non votaba a Fraga a metade da poboación de Galicia non estaba con Fraga. Sin embargo, sacaba maiorías absolutas. Por que? Pois pues polo tipo de voto que hai en Galicia, que se prima moito o voto nas provincias do interior, e iso contrapesa. Pero hai que contar con que nas cidades, nas cidades xa non estaba gobernando o PP en casi ninguna das cidades importantes. Entón, eh, en parte tamén ese cabreo que se manifestou na rúa tamén, eh, dun sector de poboación que levaba moitos anos dicindo, pero por qué sigue este home aí? e a ver que se, que se vaya estar dunha vez que sí, si se o si o nunca máis, se si o prestigio está cheo de símbolos, no, de todo tipo, porque creo que ten moito que ver tamén con unha necesidade de identi, de identidade, no? Eh, polo menos a nivel galego, no, do país galego, Fraga representaba, era un símbolo, era un símbolo do franquismo, era un símbolo do autoritarismo, era un símbolo que cada vez que salíamos fora de Galicia nos recordaban todos, porque Tede salía ainda a Franco, digamos, a herencia de Franco, exercendo poder en plena democracia, e, eh, bueno, pues sí, de alguna maneira é un símbolo que cae, ¿no? a raíz do, do prestix claramente, primeiro a poboación pérdelle o respeto, xa nos primeiros 15 días de, do accidente, a, os propios votantes do, do, de Fraga, xa máis alá do PP, perdenlle o respeto. Foi o primeiro símbolo, o síntoma non? de, de, de decadencia e de, e de que estaba realmente acabado. Non? É unha lectura que tamén fixeron desde Madrid, por eso non lle costou nada pois, sacrificálo. Mantiveron no hai estas seguintes eleccións, pero Fraga deixo de, de ter capacidade de influencia, non? incluso no propio goberno galego. Bueno, una cosa que yo creo que en no 2005 nunca más estaba bastante desdibusado y desde luego no fue un actor político eh, activo eh, como tal en las elecciones de 2005 para nada. Yo recuerdo que se activara aquella película de Hay que votarlos precisamente porque se veía una inacción desde todo este espacio. Eh, que representaba nunca más y desde Burla Negra se decidió hacer esta macropelícula película ¿no? así colectiva y que fue un factor totalmente eh, que distorsionó a campaña electoral porque non había, ahí no estaba ni siquiera nunca más. Ni, no estaba burla negra pero era como una autoorganización de decenas o cientos de personas que participaron en aquellas películas y que durante un mes se hicieron decenas y decenas de proyecciones absolutamente en todos lados ¿no? entonces se convirtió como en un no sé como... nun enclave de memoria, ¿no? de unha memoria tan recente como dous ou tres anos antes, decir, este é o que acaba de pasar e este é o que simboliza, non olvidemos o que, o que pasou. E entón creo que sí que, pero creo que nunca máis non, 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 actuou precisamente porque dentro do espacio político formal da esquerda e do nacionalismo galego empezou a verse nunca máis como un eh, asente molesto. Porque no estaba identificado con una marca política, ainda que eso no, no lo quisieran hacer ver desde algunos medios. ¿no? Entonces era molesto. Eh, entón, bueno, y después creo que a partir de ahí, xa, prácticamente nunca más, yo creo que desapareció. Quedó un poco ese recuerdo y esa presencia simbólica, pero no tiene un papel como tal. Pero sí, evidentemente, toda fuerza de que estaba alrededor de eso, bueno. nos anos seguintes tivo unhas consecuencias moi, moi potentes. No? E creo que Galicia tamén foi un laboratorio de fórmulas de confluencia política na esquerda que en ningún lado de España se deran antes. No? E fomos os primeiros, e iso ten moito que ver con todo o que pasou alrededor de nunca máis uns anos antes. No? creo que está bastante bueno he tenido bastante asimilada a una diferencia entre lo que a, a plataforma nunca más y el movimiento nunca más ¿no? y eso, esa pregunta que haces sobre las continuidades ten diferentes continuidades si hablamos de la plataforma nunca más que yo veo que no 2005 pues, no tenía como estructura civil organizativa ningún ningún peso de hecho eh, fueran derivándose en eh, grupos incluso que eran eh, contrarios a esa idea de plataforma o tenían una continuidad diferente, ¿no? Esto, Galicia no se vende, bueno diferentes movimientos que que, que a a plataforma nunca más como, como agente, pero sin embargo o movimiento nunca más eh, eh, como con un carácter eh, complejo y maleable nunca perdió no perdió fuerza, no desapareció de la misma manera, ¿no? y a e que Que, que ese espíritos se invocaba como como a xente espiritual e simbólico eh, se invocaba en, en todas as manifestacións especialmente nas que tiñan que ver coa defensa do, do territorio, non? E a e un dos símbolos que todos coñecemos e apreciamos como a, a, a gaivota de a la gaivota de, de Pepe Penabade, ¿no? que de, él llevaba un arnés ¿no? y tal, pues estivo en las movilizaciones contra Mina de Touro, estuvo contra, eh, contra Corcoesto, eh, es decir, en todas las movilizaciones eh, sociales eh, que, que tenían en eh, no el fondo un sentido similar al de, de Nunca Más, pues estaban ahí, igual que las bandeiras, igual que se vuelven a sacar, eh, hay una relación moi, que se faica en manifestaciones contra los lumes, eh, contra los incendios, no, no 2006, que una vaga de incendios muy importante, pues se vuelven a, a utilizar esas banderas de nunca más, ¿no? pero co fondo como en chamas. ¿no? Como, es decir, eso, ese tipo de, de, de aspectos tuvieron continuidad y efectivamente llegaron a la segunda década del siglo eh, XX, XXI. ¿no? O sea, era o pasado común. Yo recuerdo eso, pues estar Linas mareas o tal, y nos reconocíamos porque estuviéramos en Nunca Más. ¿no? Claro. Pero también, eh, cierto, que comentaba antes Miguel Ancho, o sea, esa gente que estaba eh, no Nunca Más se reconocía, o sea, en esas primeras manifestaciones de Nunca Más y movilizados se reconocía también de movimientos anteriores, ¿no? Eso, eso también. Eh, tamén é, eh, é, decir, non é o nunca máis, senón que hai unha certa continuidade a cara atrás que máis ou menos difuminada ou ramificada en outros acontecimentos, outras mobilizacións, e efectivamente cara, cara agora, non? desde o nunca máis, tamén se ramifica de alguna maneira, pero, se, pero, pero esa continuidade está. Non? <laughs> no, incluso nos incluso temos tido debates internos eh, sobre esta ese discurso, no. Non sei onde agora. <laughs> se des, podes ver unha sala de exposicións no Museo Reina Sofía, no, que hai e <laughs> podemos inte, incluso facerse pensar se si é significativo ou non, no? Hai o o nunca más se está metiendo en una vitrina. ¿no? Sí, sí. sí. Todo, todo, ese, centra, ese centralismo y esa mirada claro, colonial invade no solo los gobiernos, también a toda la esfera cultural española. <laughs> Sí, sí, eu creo que sí, vamos. E eh, aparte que se crearon uns lazos moi potentes, ¿no? sobre todo coa xente que compartiu aqueles momentos. ¿no? Eh, lazos que continúan hoxe, ou xa, 20 anos eh, despois, pero creo que sí. Sí, é certo que hubo en algún momento que tamén hubo un intento de manipular o que significaba eh, toda esa masa de voluntarios e de feito, bueno, de branquear e chamar aquella marea blanca, non sei sé que, e esos Monumentos ¿no? que construyeron años después, tratando de apropiarse de lo que fuera toda esa movilización inmensa, pero creo que mayormente era gente que venía eh, movilizada eh, con una ideología clara de por qué estaba aquí, no, mayoritariamente. ¿no? Y era para participar de esa toma un poco de las rendas de lo que estaba pasando y de pasar a acción y de también sentirnos acompañados. Es decir, hablamos de los gobiernos, de las instituciones culturales, pero evidentemente luego hay una sociedad en España. da que nos tamén formamos parte, ¿no? esa sociedade un pouco máis alternativa e que nos sentimos moi arroupados, claro, naquel momento. Sí, claro, penso que en parte un pouco o, o, o que provocou que a xente viñera a Galicia un pouco a, a traballar, a, a limpeza do chapapote, as cosas, basicamente, esencialmente era, era a urxencia de axudar, era un momento solidario, sobre todo solidaridade, eh, a máis básica e primaria que pode haber, que se dá sempre que hai unha situación de catástrofe, no? e que en Galicia tivemos non hai moito, non sei se hai cinco anos ou catro anos, que os incendios que se, que se propagaron en moi pouco tempo en certas áreas, as áreas da zona de Pontevedra, Vigo, incendios que foron, bueno, se desmadraron, entón toda a xente saiu a xudar, eh, sin saber moi ben como facer, pero colleron todo o posible, e que pasa? Que co tema do Prestige, a, o alcance, un pouco a, a... o alcance chegou a ser tan, tan impresionante a nivel internacional, que eso seguramente é o punto de, de diferencia, ¿no? que marcou un pouco as diferencias. Porque, no fondo, o movimento eh, máis impulsivo así, da xente para vir a, a xudar é algo, eu creo que básico, solidario. Hai unha catástrofe, hai unha situación de, de crisis moi forte que non se está remediando, que o, os gobernos non están solucionando e se necesitan moitas mans entonces eso, eh, se, se escoita por toda a Europa, por todo tal, e chega xente de todos os lados. As, para que? Para xe para ayudar a gente que ya estaba trabajando aquí, desde voluntarios hasta, hasta eso, eh, pescadores, cosbarcos, eh, mariscadoras, la o sea, gente ya estaba eh, poniéndose mansa obra, entonces a toda la gente que se entera en otros países de que aquí fan falta muchas mans, de repente fue algo muy impulsivo. Entonces, yo creo que a ese nivel, seguramente la gente que ven a, a, a ayudar, sobre, seguramente ven movida sobre todo por, un, por una cuestión solidaria. Que por una, más que por un tema político. ¿no? Yo creo que la conciencia política estaba más aquí, que sabíamos lo que había. Sabíamos que nos, nos estaban gobernando y, y que esto era un desastre. Pero yo creo que toda esa ola solidaria, por eso, yo creo que es un punto de, que marca una diferencia muy grande, por ejemplo, con 15M. Con 15M es un momento político articulado a partir de una conciencia de que hay un, una situación de colapso político, de, de falta de reacción por parte de los partidos tradicionales. Y entonces es, es salir a la rueda a protestar porque hay que buscar otras formas de, de hacer política. Mientras que no, nunca más, de casi casi, eh, o veces más como un cruce un poco entre movilización medioambiental por una urgencia eh, medioambiental fuerte. un cruce seguramente con algo que comentaba María antes, do, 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 tema da, da globalización, dos, as marchas de mulleres, un movimento xa eh, crítico co capitalismo e coas consecuencias do capitalismo que se estaba vendo en, en Xénova, en Seattle, e mm. que estaba movilizando a moita xente en contra dun modelo económico eh, que estaba levando a precarización, as desigualdades, etc. etcétera. etcétera. Non, está por facer a mellor un estudio sobre o que significou aquela movilización de voluntariado, non? porque non sei se chegaron a ser 100.000 persoas, evidentemente, 100.000 persoas en ningún lugar do mundo se fan 1.000 km ou 600 por unha razón política, pero tamén, despois de ler moitas entrevistas feitas naquel momento con, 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 con xente volu voluntaria, a conciencia política existía, pero sí, evidentemente, eh, como se articulaban esas Eh, esas viases ou eses traslados moitas veces eran eh, en grandes grupos, incluso había concellos que, que eran os que promovían ¿no? eh, vir aquí, a xente se apuntaba entón sí que había ese eh, efecto de solidaridade co que se estaba vendo e tal pero tamén estaría por ver que concellos de que zonas de España son as que movilizaron os seus recursos para vir a Galicia porque eu non o teño por suposto sistematizado ni moitísimo menos pero recordo, moitos povos de Cataluña povos de concellos de Andalucía, do País Vasco, ¿no? é dicir, non viña, que os recursos que chegaron aquí non viñan de todos lados, viñan de certos lugares, ¿no? e logo, evidentemente, a xente que se movilizaba polos os seus medios particulares traía unha conciencia entre política e ecoloxista, pero creo que bastante clara. Eh, non no como arma política de acción política, ¿no? pero que había unha reflexión. Desde, no, me, desde sí. Galicia? A, a perspectiva era a, distinta, a, no? A, a horizonte. E das máis, outra curiosidade do Nunca Máis, falando de globalización e sendo prestix claramente, no? Pois como un efecto da globalización que, que de repente pff, nos toca de cheo, é eh, que non había unha vinculación con movimento antiglobalización que xa estaba activo desde uns anos antes, no? e que todos veíamos na prensa, nos medios e tal, Y, y, sin embargo, en, desde dentro algunha vez intentei pode ser que ra en algúns lugares en algunhas persoas, ou algúns grupos ¿no? que tiveran eses contactos e esa conciencia, pero era unha ausencia ¿no? No, non, éramos, non estábamos sendo conscientes de que formamos parte de unhas moizacións antiglobalización que se estaban dando en outros lugares do mundo. e curiosamente, non... ¿no? en, en Italia había unha moi simbólica que utilizaba o mesmo trase que utilizamos nos sé, aquí, no? Tutibianchi. os tutti bianchi e tal, e de repente no, pero non, e tamén tiñe un pouco este moi performativo e y... tal, y, E non no recordo ninguna conversa que alguén chegara. En Italia se está facendo esto sí, de Tutti Bianchi, temos que coller e reír. Pero é eh, curioso porque eh, efectivamente, seguramente que non se producían non había os lazos, non había as conexións e tal, pero que eh, os anos son moi similares, sí, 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 os anos son esos. E logo hai algún dato moi significativo, por exemplo, no caso do de, de fotógrafo de Alan Sekula, cando veo a Galicia facer a reportaxe, eh, do, do Prestige, da Marea Negra, el foi convidado pola Vanguardia, polo periódico La Vanguardia, e entons, ele as, a, ele, ten declarado que el veu, porque xa estaba traballando sobre o tema antiglobalización, xa estaba facendo series fotográficas, por exemplo, en Seattle, ten aí xa grabado fotografías e, e vídeos, no? estaba traballando nun proxecto que era de Lottery of the Sea, que o vídeo está no, na colección do Reina Sofía, sobre os efectos da globalización. Entón, cando lle dixeron le eh, preguntaron si quería vir a Galicia a tal, dixo, automáticamente, sí. dicen sí, sí, porque este é o tema, este é o tema que estou traballando. E, de efeito, logo na, na película, 40 minutos da película, están rodados en Galicia. O sea, el mesmo sabía que estaba sobre esta pista. E y, y é curioso porque, efectivamente, non sei, non, non hai constancia de que houbera contactos... Mm -hmm. Eh, relaciones ¿no? con... O sea, para mí encaixa perfectamente pero, en todo lo que estaba pasando, pero no un cruce directo, un contacto directo. Claro. a sentencia, digamos, popular, <laughs> eh, eh, que estableceu unhos culpables moi claros, os sentenciou e fixo todo o escarnio que se pode facer, e, esa, e eso está, está aí, non? Esa, esa justiza popular fixo, se eu estou casi como satisfeito con iso, non? E a que me importa. Despois, a justiza formal, que é a que debería determinar En cifras y en tablas, eh, de cantos, cartos, de indemnización, de indemnización, se debería articular y tal. Eh, eso, claro, fracasó, obviamente fracasó, eh, una vergüenza, pero pero pienso que, que, que ahí tenían que responder a gente del ámbito jurídico y, y de la justicia formal. ¿no? Entón, eh, deberían estar preocupados por iso. Non, non sei hasta que punto, non, non coñezo Aquí non hai ningún xurista na sala, non? Pero aquí na sala, <laughs> aquí Baixo es... este feo non hai ninguén. Eh, este... pero, bueno, entón, eu... sí, pero... A mí, pero, home, preocupame, xa te digo, pero, pero de maneira eso, relativa e que, y que creo que non deberíamos pecar como de inocentes de que isto iba, iba a ter unha solución nese ámbito da xustiza formal. Pero bueno, eso, eu vivin, o sea, sí, é certo que foi tan tarde, no? Pasaran 10 anos que pff, xa era un tema que estábamos metidos nunha crise pff, brutal, estaban cambiando moitas cousas, desmoronándose cantidad de cousas e no momento que chega non preocupaba excesivamente, no? En parte por eso, supoño, que por esa conciencia tranquila de que eh, o pobo se adictou a súa sentenza e xa se executou a súa sentencia mesmo nas urnas, no? Pero pero claro, o Prestiz merecía sí. e a xente e o que pasou e precisamente dez anos despois sabía un percorrido non? xa se sabía os erros donde, eh, e, e, aquelo foi unha traizón total <laughs> foi unha humillación de novo a, bueno, a ese povo galego e todos os que viñeran de fora eh, precisamente porque Era isto o que se esperaba e o que se di da memoria histórica, ¿no? Reparación, sustiza, que non se fixo. Eh, non, o estado non se tomou en serio nunca. O do prestís foi un paripé, non? A quen acusaron, eh, como foi o suizo, logo ao final eh só condenaban a Mangouras, ¿no? eh un porque nin se pre nin apareceu un dos acusados, non apareceu nunca por ali era todo un pouco de tebeo, de mortadelo e Filemón, no o, o, como se montou aquilo, o González este de mesa, era Arsén, González de Mesa, era. Fernández de Mesa, que fora o delegado do goberno que estivo ali ao pedo canón desfacendo todo, eh, toma, toma o mando daquel suizo, se monta unha suite presidencial con catering, camareros, o sea, era unha cosa de, de, un delirio que sería moi divertido tamén facer unha película, una, que teria que ser unha comedia, claro, sobre todo aquel, aquel paripé. Eh, si sí, é a vexo máis berlanguiana, non? Pero bueno... <laughs> eh, pero si e, ao final só condenan a Mangouras entón, bueno, claramente hai movimentos para que ninguén tibera que asumir a responsabilidade de, de pagar os custes no? daquel de desastre pero logo, bueno, se, o, suizo suicio ten máis percorrido non porque eh, eh, se recu... Sí, se, se recurre e hai un novo suizo no 2016, eh, porque era, claro, inaudito que non houbera ninguén responsable da catástrofe ecolóxica e solo era o Mangouras. Eh, e iso non servía para nada, porque, bueno, foi todo un paripé. hubo algo positivo do suizo, eu creo, pero que teria que analizarse con alguén que fose surista e que tamén nunca se contou esa parte eh, e que foi moi eh, bueno, moi muy moi especial esa parte do Suizo que era ao calcular as indenizacións, non solo se calculaban as indenizacións por días de non poder ir a traballar, a xente que vivía do mar, flota parada, barcos, ou o propio custe do, dos servizos de limpeza e tal, sino que nos Suizos se contabilizaron tamén os efectos eh, para a saúde mental, os efectos para, eh, non sei como, como explicarlo, os efectos de ver un paisaxe totalmente perdido, eh, os efectos de non poder ir á praia e que, o, e que o aire te dean a cara, non? todo isto se fixo un traballo xurídico bastante interesante, o fixo unha muller que, que dá clase na universidade aquí en Santiago de Compostela e que foi a primeira vez que se contabilizou o efecto dunha catástrofe ampliando todos esos parámetros. Non? Eh, e de aí saiu a cifra final, que era non recordo, que era unha barbaridade de miles de millóns, pero que está totalmente argumentada hasta ese nivel. ¿no? Entón, sí que sería outra das historias, a mellor, non demasiado contadas ¿no? do, do Prestige. Sí, tamén, a ver, o, o, problema destos grandes suicios eh, ao Estado, porque este foi un suicio ao Estado, realmente, ¿no? porque o principal sospeitoso era o goberno. E o problema é que se repite de novo a dinámica de que as grandes estruturas judiciais protesen aos responsables políticos que tomaron certas decisións. Non? Entón, foi un pouco como bueno, pues, o tema da invasión de Irak. Non? A invasión de Irak comprobouse clarísimamente que fora feita a partir dunha mentira. Non? As armas de destrucción masiva non existían, eran pro... Pero, Que, que se, a que se condenou, a quen condenaron? O sea, condenouse a alguén, a algún responsable político? Entón, eu seguro que, por desgracia, volvemos a ver que ante unha catástrofe ecolóxica medioambiental pois pues se volve a repetir o mesmo, non? Pois se senta no pues, eh, banquillo a, a, ao goberno e ao capitán e ao final quen sae, eh, que sae condenado é o capitán, mm. non o goberno. Ainda que todo mundo sabe que ele estaba no barco, bueno, podo pues, tomar unha decisión máis acertada ou menos acertada, pero os responsables de da marea negra mm. foram os que fixeron pasear o barco por, <laughs> por todo o noroeste peninsular. E tamén foi como unha claudicación frente ao que representaba o capitalismo global. É dicir, somos incapaces de artellar un suicio para levar e sentar aí a mafia rusa, as calificadoras estadounidenses, a aseguradora británica, aos armadores gregos, non? porque eran, realmente era o goberno español rodeado de toda a súa familia. Non? Dos irmáns maiores que serían, eses non hubo ningún en o primeiro intento, ¿no? porque xa eh, a democracia é incapaz de entrar a sulgar o que fai uh, o capitalismo global, ¿no? aí se viu clarísima, clarísimamente. si sí, de repente ninguén quería ser suiza ali en Corcubión. E logo hai capítulos menores a nivel jurídico que esta soberbia do PP madrileño, non? De que cando pasa todo isto din, pois pues nos vamos a por a por la calificadora esta estadounidense e vamos a abrir un suicio alí en Nova York, contratan a un despacho de abogados español que pff, eu non sei o que costou, 3 millóns de euros aquel suicio ao Estado español levaron ali, ali estivo a causa perdida durante varios anos e non lhes fixeron nin caso <laughs> o sea, eh, foi isto de aí chegan os españoles e tal de Aznar e tal e <laughs> facéndose o ridículo ali por lo mundo adiante eh, probas que desaparecen porque o Estado, o Goberno Español ocultou determinados materiales e documentos ao xulgado de Corcubión que estaba facendo instrucción e de repente aparecen en Estados Unidos porque ali si sí estaban, eran os documentos dos que tiña o Goberno Español os levaron para Estados Unidos como o famoso dibuso que lle fai mangouras a Agustín este día cando suba ali en pleno antes de que amarraran o barco non? Eh, e ese dibuixo apareceu en, en nos papeles do suizo de Estados Unidos. <laughs> a nivel oficial, vos tedes alguna noticia de cousas a nivel oficial que se vayan a facer? Eh, a nivel oficial en Galicia. Sí. En Galicia obviamente non. Okay. Pero pero ti sí que eu creo que aínda no, nos vai a sorprender algo farán. Non creo que senon. Si, sí, seguramente algún concello, no? bueno, bueno, A, ver, a, a nivel oficial pode pasar eso que comentábamos antes do blanqueamento claro, dos voluntarios, unha aí na cidade da cultura. Eso pode ser que hay, <laughs> a nivel oficial <laughs> que, que fagan un acerto, bueno, utilicen a figura dos voluntarios, a parte solidaria e tal, sigan blanqueando o todo o que foi o fenómeno da solidaridade podría ser o único si fan algo que, que a ver, é un tema moi espiñento e de feito na, na asociación se volo ben, non? O sea, obviamente os concellos ou as administracións que apoyaron as actividades non foron o PP, non foron mm. do... claro, claro. hai esa dimensión política, o PP é un tema que sigue sendo moi molesto, toma todo o que teña que ver con recordar eh, o do Prestige, sigue sendo un tema moi moi complexo, non? creo que sí, que nos van a chegar nos próximos meses eh, pois proxectos de documentais, de tal, porque en realidad a xente sí xe que ten na cabeza. Pero mellor están como esperando tamén, non? que se vai facer aos 20 anos do Prestige? Como eu creo que unha memoria que ao final é incómoda, a mellor ten que ver con iso de que non pertenza a ninguén, pertence a todos a todo o mundo, e entón estamos pues, como esperando a que tiren a primeira pedra, e unha vez que tiren a primeira, pero claro, Kenga va a vai tirar. También hay cierto que se perdieron contactos, o sea, toda aquella radio cultural, pues bueno, pasaron muy tosanos, esa gente fue por donde pudo ir, y xa nos fuimos perdiendo con tanto entre nos. Y luego hay un problema, quizás, o una cuestión de que falló la transmisión, ¿no? ser racional, por decirlo de alguna manera. No fuimos que ni a nivel cultural, ni a nivel social, a mayor de transmitirlo, de manera que prender a, digamos, esa memoria en otra gente que quiera eh, seguir poniendo eso en, en riva de la mesa. ¿no? pero é unha memoria que non existe e é unha memoria incómoda ¿no? para unha institución. Bueno, eu penso que, sobre todo, é unha memoria que, por facer, o sea, unha memoria que hai que traballarla, porque despois, cando... A ver, a, a cuestión un pouco que comentaba Jesús, eu creo que estou de acordo en que, claro, non é de ninguén, nunca máis non é de ninguén, entonces non hai unha continuidade, non hai uns herdeiros directos que digan es, nós somos os que... Eh, fixemos isto, ¿no? o sea, porque foi un labor de moita xente, entón, eu creo que é unha das posibles motivos de que, de que no hubiera esa continuidad, esa transmisión, porque después, luego, cuando, sí que, cuando se fala de, este, de algún tipo de proyectos o de exposición o tal, con algunas instituciones, algunas, algunas instituciones sí que son receptivas, algunas son receptivas, nunca hicieron nada por hacer un trabajo de investigación a fondo, pero un pero tema no que, dicen que... No dicen no, sí, no sí. porque saben que fue algo, un acontecimiento... forte, potente, non? Entón, bueno, eh, logo podemos comentar o do arquivo o coa biblioteca da, da USC, pero é un pouco unha cuestión que quedou sempre aí como eh, sem, eh, non foi traballado, non foi investigado, non hai esa, esa continuidade, esa transmisión, pero, sin embargo, algún asente sí, que, sí que se pode sentir interpelada. E eu non son tan escéptico no sentido de que de que non poda establecerse conexións con institucións. Non son tan escépticos a ese mm. nivel. Habería bueno, que preguntar a mellor, non sei, aos rapaces que teñen ahora 25 anos, 30, non sei, que viviron aqueles endonenos, non sei... Eh, eu creo que si hai, pero claro, podo recoñecer o meu ámbito máis cercano. Si vexo que hai un recordo, a nos nos está pasando eh, coa obra de teatro, por comentarios que nos fai a xente, varios que coinciden, que son os fillos ou as fillas que compraron as entradas para os seus pais para ir xuntos a ver esta esta obra de teatro, pero estou falando de xente de 25, 28 anos, non? que pues, tería 7, 8 anos, un recordo moi vago, pero a mellor ten que ver con esa memoria un pouco de desa de politización que si sí existiu nos fogares naquel momento, ¿no? dentro das, das familias. Politización no sentido de que se falaba críticamente dunha situación da realidade. No? Eh, entón, sí, pode haber ese... E ao resorte funciona. O sea, na hora te... Poño este exemplo porque é o máis cercano que teño. Eh? Eh, e, eh? claro, pues nos, eh, de repente, aquí tivemos actuacións Pues, non sei, con 900 persoas dentro dun teatro e que, en canto acaba a obra, aplauden e do aplauso surde o berro de nunca máis. E ni, non, ninguén se puso de acordo en facelo, pero en canto unha persoa berra é automático. Non? Entón, está, o resorte está, está aí porque ao pouco que, que rascas está e sai. Non? Pero non sei que institucionalmente, desde logo, non nos curiosamente un espectáculo sobre a memoria do Prestís eh, digamos que está coproducido por un teatro de Madrid. Ningún teatro en Galicia podría se lle ocurriría ni a ninguna institución promover ou coproducir un espectáculo que fai memoria do do prestix, por suposto. Si sí que é certo que que confluimos varias persoas un pouco que fixéramos pequenos traballos de investigación sobre as sobre os momentos colectivos na cultura nos últimos 30 a 40 anos, eu particularmente desde a historia da arte, non? E, e identificaba unha, un impulso moi forte dos, dos, do activismo artístico, digamos, no momento ese da, de nunca más, entonces tenía medio investigado, coincidí con, con, con Jorge Liñeira, que también tenía más o menos esa, esa pequeña investigación y, y especialmente a certeza de que no había un relato benfeito ni medianamente eh, artellado. Entonces, así que empezamos a, pues, a llamar a otra persona, a Miguel Ancho, eh, a Germán Labrador también estaba ¿no? Se, en esos inicios y esa fue la a se da lo colectivo ¿no? que creamos una sección cultural y luego pues fomos incorporándonos más, eh, más personas y organizando una serie de actividades ¿no? pues eh, Vites, eh, y haciendo también una, un ejercicio de, de, memoria, de memoria histórica había como dos objetivos, que, que eran como tres, le pusimos desde el principio, ¿no? que íbamos con un dossier, con tres objetivos, íbamos ahí eh, pidiendo cartas a los consejos que supuestamente que pensábamos que iban a ser receptivos y que de feito foron fueron, ¿no? en algunos en casos. ¿no? Eh, y uno de los objetivos era crear el relato y prolongarlo no tiempo, esta es una frase directamente de Jorge Liñeira, alguien en su dossier, ¿no? eh, crear un archivo vivo, eh, que era hacer una recogida de todos esos elementos documentales y, y objetos que guardaran, que guardasen a memoria de, de este acontecimiento y luego también teníamos como objetivo hacer un documental. Entonces, eh, para hacer ese documental fue cuando contactamos con, con Vítez y con Sara Pérez y ellos eh, fueron los que eh, buscaron esas imágenes eh, de archivo. e atopamos con esa cantidade de, de cintas mini de IDV, que se gravaran na Illa da Arousa nos momentos da da eh que saíron á boca da Ría da Arousa para parar directamente as mans e cousas lanchas o, o a entrada da marea negra, non? Eh, ao mesmo tempo íbamos facendo entrevistas en en vídeo eh A diferentes personas que participarán en las movilizaciones y en las organizaciones originales, pues a Jesús Ron, a Miguel de Lira, a Ushia, a un montón de, de personas y esas son las voces en off que aparecen en ese documental. ¿no? A, a otra parte, que, a otro objetivo que teníamos, do, do Archivo Vivo, eh, se empezó a concretar cuando contactamos con la bueno, gente que fichó este libro. si se en un momento así de demostrarlo, pero este es un documento importante porque eh, este es un asente de Urense que tiene una editorial que también llevaba tiempo con una conciencia muy, muy política de lo que era la, su labor editorial. ¿no? Ellos querían. eh, condensar en libros a memoria do, do país. E viñan dunha tradición de loitas, pois eles estiveran en, nas encrobas, estiveran en, en xove e estiveran eh, nos anos, nos finais dos 70 e durante os 80 na loita polo, eh, polo territorio e pola, pola conciencia ecolóxica. Entón, eles canto chega o Prestís, de feito, dicen no, nunha entrevista con, con un dos membros de Difusora, non? Co, co Che, Y eh, dicen, no, cuando fuimos a primeras manifestaciones íbamos, bueno, pues otra vez, ¿no? Íbamos a ir a líos mesmos y otra vez a protestar por lo mismo. Cuando llegaron a manifestación de 1 de diciembre, dijeron, esto es otra cosa. No, esto, esto no es lo mismo que tal. Entonces, desde ese primer momento dijeron, tenemos que deisar constancia de esto, recoger a memoria. Y lo que hicieron fue compilar todas esas eh, fotografías ¿no? que iban llegando de todas partes, pero sobre todo, ellos eh, iban también via viajando, Ellos ¿no? viajaban a todas las manifestaciones, hacían esas fotos, pero luego fueron recogiendo pues todos estos documentos, ¿no? De, pues desde postales que se hacían, eh, documentos de manifestos, cartaces, y juntaron una colección que está toda editada aquí, bueno, elementos de todo tipo, calendarios, bueno, una colección con más de 3.000 documentos. Entonces, Diles a, a introducción de esto, esto está publicado en no el 2003, o sea, a seis meses de accidente. ¿no? Les iban por las manifestaciones, arrancaban cuando veían cartaces pegados en las paredes o tal, pues cogían una copia porque no la tenían, bueno, hicieron una, una colección. Y ya en la editorial de esta publicación, digan, nuestro objetivo eh, compilar a memoria de povo para luego ceder ya a una institución y que quede como depositaria la memoria de ese povo. No o sea, tenía un afán de hacer de una colección propia, sino de guardarlo para entregarlo a una institución. ¿no? Entonces, nos conocíamos este libro, leemos esa editorial, contactamos con ellos y, y les preguntamos: ¿conserváis estos eh, materiales, estos documentos? Eh, sí, conservámoslos. tenemoslos en caixas, guardados en un espacio, en un almacén. Y, y vale, pues nos, entonces ahí entramos en, en conversas, eh, que lo que se refiere Miguel Ancho, cuando hay personas en instituciones que son receptivas, pues atopamos una biblioteca seral de la Universidad de Santiago, una persona receptiva con esta historia y dispuesta a hacer, eh, re, recibir y catalogar toda esa documentación. Entonces, nos, ya decimos, a asente de difusora de esta editorial, podemos hacer un contrato, un, una especie de acuerdo con USC para depositar todos estos materiales allí y que lo cataloguen y lo pongan a disposición pública. Entonces él es, dice, caray, de hace siete años después, ¿no? que levamos estas caixas aquí guardadas. Y después de intentos por su parte de hacer esa misma cesión a universidades y que fueron recitados. O sea, es decir, esto, una historia de, de unas personas que guardan este material, que es, tienen muchísimo valor, que saben que tienen valor, que tienen conciencia histórica para... Para, para identificar ese valor o guardan y luego llegamos nos pues de otra generación sin contacto con ellos pero nosotros hacemos esa, esa traslación entonces esto se efectúa y está ahora mismo lo que pasa es que es muy lento ¿no? eh, efectivamente a usc recibe todos estos documentos y os está catalogando os publicaciones y tal lo está subiendo a su propia web esos documentos se pasan a nuestra propia web también hay un, un apartado ahí de archivo vivo y supuestamente no debería ser difícil que todos esos documentos, esos mil y e pico eh, cartaces y manifestos y papeles estén digitalizados y disponibles eh, a, en una web para ser consultados y e hacer búsquedas. ¿Qué pasa? Que en eso es en un trabajo, pues no que le vamos desde 2018 o 2019 y va ahí a pocos, pero va ahí, ¿no? no, no tal. Y, E, bueno, con todo isto, iso sea, é unha parte do arquivo vivo que vamos a ir traballando como podemos con esa complicidade da, da Biblioteca da Universidade de Santiago. E logo estaba ao objetivo de creación do relato. entonces a creación do relato é evidente, mmm, non a creación, porque, non sei, podemos crealo, imaginalo, pero materializalo e escribilo é outro conto e unha cousa moi complicada, moi difícil e que necesita moito esforzo e moito... mucha constancia. ¿no? Eh, y en eso, eh, no que, bueno, demos un poco más en... Eh, no estamos llegando, porque sigue estando pendiente esa gran publicación, ese gran, un poco ese libro que conte a, que, que conté o relato. Por lo medio, íbamos haciendo exposiciones, íbamos haciendo eh, encontros, casi conseguimos hacer un foro anual desde 2018, lo pasé que luego pandemia también bueno, no conseguimos tal, pero, pero ahora tenemos en proyecto también varias exposiciones en, varias, en varios lugares de cierta envergadura que también intentarán hacer una, una memoria y tenían también como objetivo hacer una, una publicación. Bueno, el grupo motor original estamos Miguel el ancho Maiseu, y como colaboradores en el que no están aquí, seguimos en, en contacto, Germán y Jorge siguen, siguen implicados. Y luego ahora el grupo más activo, eh, bueno, están incorporados en pleno tarefas, tanto Vites como, como María. ¿no? Sí, pero eh, estou de acordo un pouco co que comentaba Dani de que tamén nos fai falta ese, un pouco, ese relato que eu creo que tamén hai que tamén perderlle medo a idea do, de, de, de falar de relatos o, sea, non, eh, o relato en singular é un relato máis o sea, hai, que decir, hai que entender que aquí a, nunca se iría un relato imparcial, objetivo porque tampouco é o... o sea, quero decir, Unha cosa é o, o, rigor, rigor histórico, que, que é unha das cuestións que tendo entendo que hai que hai que afondar máis, hai que traballar máis, pero efectivamente os relatos son relatos, incluso as historias, unha historia é un, é un tipo de narración. Entón, as, as historias podes facelas desde un punto de vista ou desde outro, ¿no? seleccionando certos materiais ou outros. ¿no? Eu creo que sí que, eu penso que foi moi productivo, por exemplo, a asociación a nivel de, de actividades, de recuperación, de preservación da memoria, de poner en valor pero sí que coincido con que ainda hay un poco una tarea pendiente no un poco que hay que que, que bueno mmm, ainda hay un campo ahí importante ¿no? sobre lo mm que -hmm. actuar ¿no? de, y, y, y entendiendo eso que el relato siempre va a ser una propuesta de relato a partir de los materiales que, que los materiales están ahí la memoria está ahí y bueno algo mm -hmm. <laughs> pendiente Pero tamén é, pendiente porque, eh, bueno, porque o que comentábamos antes, non? De que non as institucións eh, as que producen coñecemento non? As universidades, basicamente, os grupos de investigación, pois pues, nestes 20 anos está claro que non fixeron ese, ese traballo. E, e a mí hai unha cousa que o vim desde moi ao principio, non? Que ti buscas na bibliografía da, da, da Universidade de Santiago, non? Por exemplo, non? Que é bastante ampla. Buscas prestixe, pues, te Chalen... Como, no sé, 180 entradas o 200, no sé cuántas, ¿no? pero salen bastantes, ¿no? porque hay, eh, hay certa, bastantes estudios de nivel científico, ¿no? de afectación de las costas, a las aves marinas, de ¿no? eso hay cierta bibliografía, luego están las tesis de investigación que sí que comentamos, eh, tanto desde la sociología como los medios de comunicación, que están muy bien y tal, pero esto mm, o, o libro, que más páginas ten de toda esa bibliografía que ten como 600 páginas o una cosa así y titúlase la fuerza de los hechos y hay un volumen publicado por la Junta de Galicia por la consellería Domar de aquel momento que no sen, tenga sen asinar, ¿no? Sen asinar, sin asignar no sin asignar que <laughs> no tenga autores es decir no nom pon quien lo escribió eh, Consejería Domar el autor entonces miras a esa bibliografía y yo tomo más tocho pues es eh, eso y eso é significativo, ¿no? De quen escribiu ese relato? A Xunta de Galicia desta cosería. Asa que visto desde agora é tan é como un ladrillo, non? O xa... ¿no? O claro. sea, no, pero ladrillo no sentido de obseto contundente e sí. queda en evidencia. No, no. Porque sí, sí, eso claro. é é unha maneira tan rebuscada e forzada de buscar e impoñer un relato claro. oficial que <laughs> Pero claro, <laughs> é un documento máis que outra sí. cousa, É moi significativo, claro pero que eso que bueno que sí, que hay como pendiente sí ya sí había. de las universidades yo creo que había que publicar ese libro otra vez es <laughs> verdad o sea ese o relato pero con, <laughs> relato pero otra vez pero anotado Por no, ¿no? como no, no, o más ma, asmarces no <laughs> ponélo hacer sí, sí, una edición y que cada un... <laughs> cada persona vaya poniendo ali, me cago en su puta madre, esto me cago en tal, esto es mentira, esto, ¿cómo que cómo eres capaz hay que de poner eso. Buscar todos los libros que quedan de ese... No, no, yo creo que hay que editarlo, ¿no? Como de, de, ese de libro de... de Exacto. Ahí ese Total. En esas reuniones que, que, que tuvimos durante el confinamiento y que eran... Eh, por una plataforma online, eh, que nos juntábamos eh, básicamente María, Jorge, eh, Germán e Maiseu, ¿no? y Maiseu, y fuimos bastante productivos. Nos queríamos responder a esa pregunta. O sea, queríamos pensar qué era lo que queríamos de ese archivo vivo, cómo queríamos que fuese, cómo queríamos que se organizase, eh, cómo queríamos que se relacionase. Entonces, durante muchas sesiones, eh, incluso eh, démonos cuenta, cara al final, que era muy difícil conjugar o que técnicamente un archivo, podríamos decir, o sea, decir una, una arquivística o una biblioteconomía, esa, esa ciencia y esas maneras de organizar documentos, era muy difícil conjugarlo con que no pensábamos de archivo vivo, ¿no? que llamábamos archivo vivo, pues debe ser todo contrario de un archivo histórico, de una... bueno, no sé, de una biblioteca, ¿no? que, que, que les da igual o que diga un papel y otro, o sea, ellos tienen la referencia y, y así tienen que ser, ¿no? Porque lo importante es que el archivo esté bien organizado para que los investigadores luego construyan o puedan hacer historia en base a ese archivo, ¿no? Entonces es muy importante que esté técnicamente bien organizado. Y por lo tanto no puede ser vivo, no puede ser cambiante. O sea, o sea, imagínate, ¿no?, que estuvieran los papeles y, y, no, es esto aquí, pero no, mañana quiero estar allá, ¿no? Y, entonces, no puede estar vivo. Entonces, eh, esa contradicción eh, entre el archivo y su viveza, entre el archivo que necesita ser como una, eh, algo de, de sedimento, ¿no? que ser como algo muerto, estable, estático, ¿no? y no es que o queríamos vivir, pues era una contradicción. Entonces, en esa serie de, de reuniones, que eu intentaba buscar como una, una tecnología, un software que nos permitiese permitirse tener um, documentos en varios lugares relacionados, no sé eu iba por ahí y luego eh, Germán eh, pensaba en campos semánticos y pensaba en, en un aspecto más como eh, desde la lingüística y la literatura, ¿no? Y más eh, como... Eh, y de esos estudios culturales que era o seu campo, ¿no? Entonces veía como objetos. Eh, simbólicos y potenciais cada uno de esos documentos pero por lo que decían y por lo mito que creaban ¿no? en entonces era muy difícil conjuga entonces que acabamos haciendo organizando unas jornadas para pensar <laughs> o que era un archivo ¿no? y, y de feito, y esas jornadas fueron maravillosas les lembro como unas eh, están todas recollidas en ¿no? todos los vídeos o porque hicimos también online finalmente y quedaron todas las intervenciones registradas empezamos a chamar a gente pues, de, de todo tipo ¿no? que, que manejaba o concepto, a idea de arquivo, pero que construía. claro, pero que de construía estaba este pues estiveron convidados eh, os de difusora, non? Estaban Xavier Paz e Che Vázquez, non? Que deron a súa idea de arquivo respecto a ese libro. Eh, pero tamén eh, non lembro o nome a unha cineasta que traballaba con diarios de adolescentes. Eh, pero tamén outra xente que traballaba desde un museo moi diverso. E Y, y, y démonos cuenta que, bueno, pues a medio lo que decía María, ¿no? que, que, hay, que hay que ir construyendo. ¿no? Y luego, cómo será, cómo se materializará, pues eh, seguramente no depende de nosotros, depende pues, de, de medios tecnológicos, de medios humanos y tal. Eh, Entonces, ¿qué, ¿qué o archivo Bib? Pues es una, una contradicción. Pero hay que vivir esa contradicción, claro, hay que, hay que dejar viva. Bueno, realmente está este archivo en, en la biblioteca de la universidad de, porque le pedimos. ¿no? Fomos a la biblioteca para pedir que, que estuviera ahí, para que se, más que nada para que se preservara. ¿sí? Entonces, la cuestión primera fue de preservación, de conservación. Es decir, vamos, aquí hay un material que estaba en Ourense, en difusora, a saber, pasará o tiempo y si nadie se ocupa de este material puede acabar perdiéndose. Vamos primero a preservar. Desde la universidad de, en, a la directora entiende perfectamente. eh, porque viviu tamén o do Prestige e tamén lle, la entendeu, por un lado, a nivel afectivo, pero tamén a nivel de material documental. decía, isto é un material que hai que conservar. Entón, bueno, pues, foi un pouco ese o, o primeiro elemento para a conservación do material. Eh, despois, eh, que, que uso se faga ese material? Ese material é un material público. O sea, quero dicir, iso non está baixo chave. Entón, de algún xeito, iso está para que os investigadores e investigadoras que queren ir aí, pois pues, que vayan a ese material, Eh, aparte, todo lo que se digitalice se puede salir un poco a un poco, idea que se a través de la página web de Gran Burra Negra, tal sitio, a operación de que vaya a la universidad de preservación. Luego, los mm -hmm. relatos que se vayan a construir es eh, que dependerá de quién haga ese relato. O sea, si Asunta de Galicia decide hacer un relato para justificar que la gestión fue maravillosa y un dinero, pues lo vaya a hacer. se si un investigador crítico quere facer un, un relato totalmente mm. crítico con tal e revalorizando a componente estética, pois pues, tamén o vai a facer. ¿no? Decir, os relatos, eh, de algún xito, eh, é algo aberto, algo libre, que de sitio se pode facer. Que pasa? Como todos sabemos, desde determinadas posicións de privilegio mm. claro. teñen moita máis amplitude, máis eh, un alcance moito, pode chegar moito máis longe, Pero bueno, también sabemos que a veces no sirve para nada, que a nivel de, de relato que, que no se sostenen, ¿no? un poco o relato de asuntos que luego me estaba acordando también la cantidad de catálogos, por ejemplo, de, de arte, que se hicieron en los años 90, cuando había mucho dinero para catálogos, y que luego os abres y no, no dicen nada. Mm -hmm. Y que tuvieron una financiación muy grande, pero que hoy en día os abres y no te dicen nada. lo que vimos un pouco que a cuestión temporal dos 20 anos como que si sí, está sendo un pouco sí, punto o punto límite xa de atopar as cousas, no? mm. xa pola propia material no que estaban feitas si son de audiovisual deuse co cambio digital, co cal tamén se ahora xa complicado digitalizar dentro de cinco mm. anos máis Si sí que hai un a punto precalidad. de non retorno ¿no? Si, sí, uh -huh. uh -huh. incluso esa precariedade que se está vendo, que a xente está marchando de casas que antes podía pagar e agora está indo a casas máis pequenas uh -huh. co cal non levas todas as caixas que podías levar uh -huh. entón, E botas aí. Como que, bueno, pois pues, de alguna maneira aproveitar que a universidade ten esos medios e que tamén nosa de alguna maneira pois pues, que se faga cargo de iso e ¿no? despois, bueno uh -huh. Pero si sí que o tema do arquivo porque nos vendo recollendo as películas sobre todo test que, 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 xa que dous anos máis... Sí, no, é posible no. que... Sí. Tamén hai que ter en conta, e é importante de, de decilo, ¿no? que o que decía María de que ese arquivo vivo tamén se entende, claro. Eu, cando digo que é unha contradición, non quero decir que xa é unha mala idea, ¿no? o sea, é unha boa idea. Sí, sí unha claro. Sí, sí. E, eh, que a universidade recolle ou, ou está depositado todo a parte do arquivo Eh, que documental, es decir, eso papel, mm, cartaces y, y documentos en papel, e bibliografía, libros, pero no guarda las camisetas, no guarda las chapas, no guarda as, eh, otro tipo de objetos que bueno, eh, más grandes, de mayor tamaño, no guarda obviamente a gai de Pepe Navade, <laughs> ni unas pancartas eh, grandes, ni unas feitas ni unas teas, ni unos paraugas, mm. es decir, eso no no en entonces ahí eso también es significativo sobre la forma que tenga institución e a sí. universitaria non? Que, y que no es la forma final de, o que no puede, no puede por la su pequeñez <laughs> social eh, eh, recoger. todo ese arquivo vivo, ¿no? faltaría toda a parte tridimensional, chapas, mm. camisetas e fotográficas, fotográfica, ¿no? ¿no? Y audiovisual, y sonora. Y sonora. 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 Eh que, y eso dónde está? O eso. caleo destino de todo ese eh? digo que hay bastante material, ¿no? Ahora están os nosos discos duros. Y é unha responsabilidade, eh? Sí, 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 sí. Porque sí, foi pasando, sí, pasando sí. por moitas más e ahora. <laughs> sí, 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 sí. <laughs> Bueno, pero ao final é un pouco como difusora que recolleu e xa sabían que recollía mm. e iba andando, pois pues, agora uh -huh. bueno, é como ir sumando así uh -huh. pedriñas. Un lugar así para o resto de material Podería ser o Museo do Pobo Galego, ¿no? que é como... que se gestiona ese tipo de objetos, e, además, é eh, un museo do pobo galego, sí, sí, sí. e, aparte, que non nace por unha institución, sino que nace como unha eh, iniciativa colectiva, ¿no? e que sigue sendo, pois pues, máis ou menos, ¿no? Eu teño unha nena de seis anos, e no seu libro de coñecemento do medio, unha así, asignatura tal, aparece o, o Prestige e aparece un accidente dun petroleiro e tal. Mm. É dicir, eu entendo que a que na educación está está incorporada como un acontecemento. Sí. Neutralizado. Neutralizado, né? obviamente, como, bueno, como se fan... Bueno, na prova esta da de BAU deste ano, un dos comentarios de texto era sobre un texto sobre o Prestige, e ¿no? sobre a nosa obra de teatro, que, bueno, iba a decir antes que tamén é unha consecuencia dese arquivo, ¿no? e vai a exposición, pero digo, nos como usuarias dese arquivo, eh, pues, creo que de alguna maneira é unha maneira de traducir, reapropiarse, darlle outra lectura e outra cambio de linguaxe, ¿no? pero que ao final está chegando a ao público. O sea, acabamos agora a temporada, viron a obra a máis de 17.000 persoas, no? as que chegou unha, bueno, unha parte dese arquivo vivo, no? vivo no sentido de que ten a disposición a que o usemos, que fagamos uso del eh, e a que chegue de outro xeito a, a xente. No? eso como como era un punto de partida o sea como nos llegamos porque era evidente que desde 8 años después o desde seis en aquel momento pues ningún oficera pues eh, no sabíamos que íbamos a estar orfos no sé en ese sentido ¿no? eh, luego hay una hay un componente imagino que diferencial y que las aprendizajes también eh, que mm, los eh, documentos o los archivos o los objetos que llegan a nosotros y e a las causas, claro, vienen de personas que las guardaron durante 16 años por algún motivo y e que, o mejor, tuvieron oportunidad de, de tirarlas e o deshacerse de ellas y no lo hicieron por algo. Entonces hay una, una parte muy importante de, de tener respeto por ese elemento. Non? E, y, Claro, y no, y no estoy seguro de que en todo momento tuviéramos, no, no sé eh, una parte muy importante, o de dejar claro que los objetivos y tener en cuenta ese, ese valor de esas cosas que se guardaron. ¿no? Y ser protectores eh, como intermediación nosa. Es decir, nos. Eh, eh, a veces con esas cuestiones conflictivas de ese archivo pues, se expone en otros sitios, se nos piden y tal, hay que ser hay que de, de cuidadoras, ¿no?, Moito. y que cuidadoras no son dos objetos sino las personas que las guardaron, ¿no? Y eso es lo que muchas veces desde la institución des deshumanizada <laughs> no no te en cuenta, ¿no? eh, Que puede, puede llegar a ver solo o xeto despersonalizado, non? Entón temos que proteger esa o cuidar, ese esa vinculación eh eh vin ese va valor humano das cousas, ou algo así. O esas esas cousas que ten ese, esas verbas que teñen as cousas a través das persoas que as tiveron, non? Eu creo que un pouco un dos, dos grandes retos seguramente é eh, mm, darlle un, un sentido, unha dirección máis clara ao que é o labor de, de xestión e de digitalización no, de todo o que é o arquivo, no? porque se fixeron xa, as eu creo que un pouco os primeiros pasos de preservación, pero faltan temos unhas cantas tarefas pendientes no? Mm. por resolver, mm. desde certos tipos de materiais ata Eh, bueno cuestión, colaboración con posibles otros museos como museo po galego por ejemplo ainda nos faltan eh, y o, o trabajo de digitalización que, mm. que habría que buscar una fórmula para conseguir algún sitio de un apoyo para que sí, darle un muy impulso muy ¿no? muy y, y después a, a cuestión de, de elaboración de relatos ¿no? Yo creo que una de cuestiones darle una forma a, a actividades que le vamos haciendo hasta ahora. Y la parte más positiva seguramente son las actividades, todas que se le van haciendo, ¿no? porque yo creo que todas las actividades que se le van produciendo eh, consiguieron eh, recuperar ese, esa memoria, recuperar la memoria de todo lo que ha acontecido con Prestige, Nunca Más, Burla Negra. Eh, ese archivo que, que está eh, parte de él, pues, albergado, almacenado ahí en la universidad, también se ha ido a las exposiciones, y consiguió activar la memoria de la gente, y eso es una de las partes más bonitas también. ¿no? O sea, o, archivo eh, va a ir para la universidades, pero también se sacó y se hicieron se, se exposiciones en distintas localidades y eso activó a memoria de la gente que luego falaba emocionada ¿no? de cómo vivió todo o que fue Prestige y todo eso. O sea, que esa, esa función de reactivación de la memoria, ese archivo vivo de algún sitio, sí que se está haciendo. Sí, sí, sí. Entonces, a nivel de actividades, yo creo que se consiguieron cosas muy buenas y, y falta seguramente eso, darle un, un, un sentido, o sea, una dirección. un proxecto claro de, de, de conservación e de digitalización do, do que é o consunto do arquivo, que por agora é, parcial, é parcial. Temos o problema, efectivamente, a falta de recursos, que é un dos problemas xerais, así, no? De que en xeral afecta a todos os, os arquivos no? para a digitalización e para a conservación, pero tamén seguramente deberíamos ter máis atado ou máis claros os criterios sobre o que hai que facer. Que igual Es una tarea un poco pendiente que ¿no? de, de, vamos sí, a pensar sí, en global sí, y, y qué nos falta por hacer. ¿no? Tamén creo que agora estamos vivindo como un momento bastante crítico eh no que ten que ver coa memoria, non? Hai como unha crise e unha incapacidade de, de institucional de como se debe conservar ou preservar a memoria e os arquivos, porque realmente, non sei, eu penso en legados do pasado e casi sempre están moi sellados a figuras individuais, a escritores ou persoas relevantes socialmente eh e que se, digamos que se articulan a través dunha fundación. Non sei no resto do mundo, Galicia está chea de fundacións, absolutamente que levan o nome normalmente dun señor, no? Eh e claro, no momento en que eso desaparece, porque xa non se fan fundacións de señores, non? Eh eh perdimos a capacidade de como se xestiona pues, un legado colectivo. A institución como nunca se ocupou dese tema, non ten nin idea e lle preocupa moi pouco e despois tamén pola velocidade, supoño que ten que ver con que toda a nosa vida se está acelerando de tal maneira e o mundo vai tan rápido, a nosa sensación de non ter tempo e tan eh, intensa que pensar en que ocuparse de recoller a memoria de un pasado, ainda que sea recente, é algo que é imposible, no, por como o rumbo. De, eu creo que estamos nun momento crítico de en relación coa memoria e coa xestión do arquivo, no? E se si é colectivo, pues, El tiempo no, no da, el tiempo no, pero realmente a ver porque el material es tremendo, es muy potente a nivel eh, social, estético, de memoria, o sea realmente pues, eh, la idea de bueno que sin poder involucrarme como quisiera hay un material que hay que trabajar sobre él Sí, no sé, yo creo que en mm, este caso concreto a, a causa en sí mm, tiene sentido, entonces como que paga pena, ¿no? o sea, tiene tanta tanta potencia por todas partes y puede ser eh, divertido, <laughs> es decir, no lo consideras nunca como un sufrimiento o algo que resta a otro, no, creo que... Que para mí es eh, eh, tiempo eh, que ten sentido, porque a propia causa en sí, o propio acontecimiento y a propia eh, razón de, de ser do, de este proyecto, pues ten suficiente fuerza como para dar eh, sentido en sí. Y, y luego también hay mucha parte de inconsciencia personal, o sea, de no hacerme de consciente de a qué nos estamos dedicando, ¿no? de no pensarlo. directamente decidir non vesalo e irno. Si sí, eu me creo eu, no meu caso con con este arquivo, con esta asociación e tal, xa por un lado a parte que o material o que falamos, o material a xente, pois pues, neste caso ten que haber un interés especial por ese tipo de material, que ten que ver co colectivo, co popular, coa creación desde outros lugares, senón obviamente, pois pues, bueno, vaise aí papeles entoñada e <laughs> tampouco te pode Eu creo que hai un interés xa especial por todo eso. y después bueno esa parte de que bueno entendés es que es bastante eh, ¿cómo, cómo decir bueno bastante residual no sentido que esto pues, es que no vais a ser que vaya a echar un día que esto ope y interese a, a todo Galicia y tal pero bueno hay cierta curiosidad en poder ver este material y hay tres personas entre las mejores que de repente de ahí saca otra movida que bueno esa cosa de Non, e pois, pues, el escuadra de teatro que encontra non en vídeo eu poder acceder ao material ese da película e aí ves que en, en, tal clip sale tal persona que fala tal cosa. Bueno, como a, a cuestión do anecdótico, que ter un arquivo onde ese anecdótico está presente pode dar lugar a outra serie de, de explosións máis grandes. E ¿no? creo que é o que nos move a, a enxerar na vida, pero bueno, en este caso... Bueno. <laughs> bueno, eu non estou, digamos, dentro da asociación, falo un pouco desde, desde fora, bueno, en relación co, o arquivo, pero bueno, todos estes temas de memoria e tal, que dentro da, do traballo que nos facemos desde o, desde o grupo de teatro, desde hai moitos anos estamos traballando precisamente con ese material, con material da memoria e, e ademais con material memoria, da memoria colectiva, eh, en contaminación ou en rozo, en tensión coa memoria persoal. Eh, eh, de alguna maneira é eh, digamos o esforzo de pensar no futuro non eh, Non sei sé si, se eh, é difícil, é eh, un salto así un pouco tan pincha carneiro, pero de alguna maneira tamén ten que ver coa toma de conciencia ecolóxica, eh, no sentido de que estamos demasiado individualizados, metidos na nosa no noso pro, propio espazo biográfico de 70, 80 anos e parece que non ocorre nada nin antes nin despois, non? E entón é como decir, bueno, pero habitamos un planeta que ten millóns de anos por detrás e que seguramente ten millóns de anos para adiante. Entón, bueno, nese nesa toma de conciencia que estamos aquí, somos seres vivos eh, e que cando nos pasamos eh, esa efímera existencia vai seguir funcionando. Eh, no desde la idea de legado, pero sí desde la idea de que bueno eh, que quede constancia de este tiempo que pasamos aquí eh, e ademais coa conciencia clara de que formamos parte dun tempo pois, pues, casi xeolóxico, si queres, e que, e que debemos de deixar iso para as eracións futuras. Non? Pero non porque sea importante, sino como un rastro que a mellor algún día poden seguir non? E, e recuperar. Entón, bueno, pois pues, é un pouco decir, estamos vivindo agora, pero de alguna maneira mentalmente tamén temos a capacidade de, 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 vivir nun futuro mesmo lonxano. Non? Entón, bueno, hai unha forza aí, polo menos como eu asinto, Pues de de, de deisar, no creo que tenga que ver con relato, pero sí con, con esa, ese rastro de existencia ¿no? que, que podemos deisar. ¿no?